unha derradeira xornada nesa fase de grupos que levaría o Celta a Palermo, en la que o Fenerbahce recibiría en Turquía o Eintracht de Frankfurt. En Balaidos temos unha noite máis ou menos fresquiña, está baixando a temperatura, hai como 300, 400 aficionados turcos nas bancadas e pouco a pouco están chegando os do Celta. Os xogadores están aínda no túnel de vestiarios, así que imos rápidamente aproveitar para irles presentando os 22 protagonistas que van a disputar este apaixonante Celta-Fenerbahce. Alineación por parte do Celta, van xogar esta noite pois Esteban na portería, é un equipo moi parecido ao que empatou na última xornada de Liga aquí en Balaidos diante do Zaragoza. A novidade é Esteban, logo están Oubiña, Ángel, Bayano, Placente, Contreras, Tamas, Jonathan Aspas, Nené, Ganovio e Irinei. De inicio a disposición queremos que vai ser a de sempre, ese 4-2-3-1 tan habitual, tan manido e tan empregado por Fernando Vázquez. Na suplencia, preparados para unha sustitución, están Pinto, Gustavo, Pereira, Iago, Jorge Larena, Jonathan Vieira e Iago Aspas. Por parte do Fenerbahce, xogan esta noite os turcos, mientras vemos os suplentes do Celta. Decía o máis alentable a presenza dos dous rapaces da filial, Jonathan Vieira e Iago. Por parte dos turcos, actúan esta noite, número 1 na portería, con unhas costas Volkan. O número 4 estará Apia. O número 9, Kesman. O número 10, Tukai. Número 15 para Aurelio. O 19, Onder. O número 20, o internacional brasileiro Alex. Número 24 para Denis. Co 25, Ugur Boral. Co 35, Lugano. E co número 36, Edu. A disposición, pois iremos vendo logo que o que fai Tico, pero pensamos que debería ser algo parecido a isto. Suplentes do conxunto turco son esta noite Serdar, o porteiro suplente, e xunto a él Mehmet, Tumermetin, Kan, Semid, Serkan e David, un xogador polo que se interesou hai uns anos ao Celta e tamén o Atlético de Madrid, un ariete brasileiro. O adestrador deste equipo, pois un xogador lexendario, un adestrador que trata tamén de facerse nome, Zico, o Pelé Branco, que maravillara ali na década dos 70 e nos 80 co seu fútbol en Brasil e en todo o mundo. E connosco a retransmisión, como ben sendo habitual nos partidos de Balaidos, acompáñanos Luis Tibiraos e Nacho. Un saúdo, boas noites, moi boas noites. Boas noites. Non sei antes de nada que vos parece a alineación do Celta. Se vos chama a atención que Pereira e Jorge, sobre todo, continúen no banco. Unha xornada máis. Pois non sorprende, ademais comentábalo ti agora cando dicías as alineacións, que é prácticamente a alineación que do pasado domingo, e non sorprende que siga dando confianza, porque a fin de contas este equipo é o que máis posibilidades ten de sacar algo positivo. Dicía o Nacho porque están xogando entre semana, domingo, prácticamente os mesmos 11 xogadores, 12, hai 6, 7 xogadores que están últimamente lesionados, sancionados no Celta, e bueno, chama atención, non? Tanto que se fala de rotacións, que no Celta pois xeguen 11 ou 12 e queden pois continuamente fora homes como Pereira e como Jorge, que conte moi pouquiño. Bueno, eu creo que hoxe é un partido decisivo para eles, non? Entonces intentarán sacar todo o que tenen para ganar o encontro. A verdad que o partido de hoxe non é nada fácil para o Celta, porque o Fenerbahce é un equipo que xoga ben, xoga moi ben ao fútbol, e bueno, eu creo que tenen moi complicado, non? A verdad que é un equipo que suele ter casi sempre a pelota, e hoxe creo que o Celta, pois a verdad que o ten un pouco difícil, non? O Fenerbahce o actuar líder da Liga Turca, só perdeu 2 partidos ata o momento, avantaxa en 4 puntos o segundo clasificado, que o Galatasaray. Están nun bo momento os homes de Zico, están obtendo bons resultados, e hoxe ademais na UEFA se gañan, pois xa garantirían prácticamente o seu pase á seguinte rolda. Non sei, Luis, antes de principiar o encontro e un pouquiño para ilustrar os nosos telespectadores, en que homes lles podemos recomendar que se fixen? Bueno, prácticamente un por liña. Hai que lembrar que ao Fenerbahce faltalle un dos homes principais, que é o porteiro Rustu, que fora porteiro do Barcelona, e que hai escasamente 10 días temos aí a Pereira, efectivamente, dos homes dos que estábamos a falar. Sí. Pois dicía que Rustu sufriu unha gravísima lesión hai 10 días nun encontro amigable fronte a Italia, rotura de ligamentos, estará 6 meses apartado dos terreos de xogo. Ademais, o Fenerbahce ten outras 3 baixas, unha delas o lateral esquerdo, un Mitozat, tamén Safin e Senguin. Son as 4 baixas que presenta hoxe o Fenerbahce, e como dicíamos, os homes principais: Diego Lugano, o home que actúa no eixo central da defensa, un home que chegou do Sao Paulo, co que gañou a Libertadores, gañou o Mundialito de Clubes. Por diante del Stephen Apio, un home ben coñecido porque xogou no Juventus, no Udinese, no Parma, ten unha ampla traxectoria no fútbol italiano.
por diante deles Alex da Sousa, que é sen dúbida a gran estrela deste equipo, e como home de referencia no ataque un bello coñecido da afección española, Mateusz Kedman, que non ten nada que ver co que vimos co Atlético de Madrid a pasada temporada. Acabamos de ver rápidamente, fugazmente a David, o xogador do que lles falaba en uns minutos. Agora vemos a Iago, a Pinto, Lino Blanco. Moi boas noites. Hola, boas noites. Unha das novidades se cadra, a principal novidade no Celta, que hoxe xogue Tamas, a pesar de que está doente, e non Iago. Sí, efectivamente, todo o mundo apostaba por Iago como defensa central titular por culpa desa lesión muscular de Tamas, que se vai a operar posiblemente a finales do mes de decembro en Las Palmas. Vai o consello de Jorge, o xogador do Celta, e o certo que ao final Fernando Vázquez decidiuse por Tamas. Pois aí están as dúas formacións saltando o terreo de xogo. O Celta completamente de azul celeste, de amarelo e branco conxunto turco, e aí está o trío arbitral que capitanea un belga. O árbitro encargado de dirixir a contenda vai ser Paul Alaers. Primeira cita para él na que vai a subiar un partido continental a un conxunto español e a un conxunto turco. Paul Alaers vai estar auxiliado nas bandas por Ron Bout Henningsen e David van der Hoven. Os dos conxuntos que forman diante da tribuna presidencial, e non sei, Lino, ao final se podemos falar de 7.000, 8.000 ou serán demasiados aficionados os que están esta noite no Municipal Vigués. Aproximadamente, pero menos presencia de seguidores do equipo vigués dos esperados, dos agardados, aínda que está entrando moita xente no estadio, pero non se vai a chegar ni siquiera a media entrada. Eso sí, tamén hai que decir que hai menos aficionados do equipo turco dos esperados, aproximadamente 150 daqueles 2.000 que algúns pronosticaban, e polo tanto o despliegue de seguridade que incluye a 300 personas pues vai a quedar realmente espectacular para tan pouca xente, digámoslo así. Pois sí, a verdade é que menos dos locais e menos aficionados tamén dos que se agardaban polo bando visitante. Aí viamos fugazmente a Artur Antunes Coimbra 5. O Pelé Branco, nado en Quintino, en Río de Xaneiro, e que maravillou o fútbol ao finais das 70, nos 80. Que xogador, verdade? Sí, participou no Mundial do 82, participou no Mundial do 86. Moitos consideran en Brasil que despois de Pelé é o xogador máis importante na historia do fútbol brasileiro. Maciño tamén. Con todo o que lo conleva. Onte, no adestramento que se realizou aquí a hora do partido, a mesma hora aquí o sesión do partido, estivo presente Maciño, conversou con cinco, repartironse abrazos, e por certo, unha curiosidade, Maciño trouxo a un amigo seu a Llanos xogar en Brasil na primeira división fora internacional nas categorías inferiores, e con que unha escola de fútbol que tiña Maciño desde hai aproximadamente un ano, está dentro da Secretaría Técnica do Celta, chamase Adalberto, e Adalberto xogara con cinco no Flamengo no ano 84. E bueno, para outros que tamén se repartiu onde abrazos para dar e tomar con cinco nas horas previas ao partido. Así que chegou cinco a Vigo e encontrouse, como vemos, con bastantes amigos. Debe ter bastantes, por outro lado, polo que nos di que un home realmente que merece a pena, debe ter bastantes amigos dentro do mundo do fútbol. E acaba de saludarse con Vallano, do que onte dixo que era un excelente dianteiro. Vallano é moi amigo do fillo de Zico, ata o punto que nos comentaba Vallano que o fillo de Zico lle pedira que non lle marcara goles hoxe o equipo de seu pai. Si, o único amigo que non ten Zico é Romario. Un amigo que ten unha enemizade profunda. Sí, porque Zico fora axudante de Zagalo, ¿no? Naquel mundial no que deixaran fora a Romario. Bueno, pues acaba de verificar o partido en Balaídos. Lembro rápidamente que o Celta necesita a victoria para seguir dependendo de sí mesmo. Un Celta que é un décimo na clasificación, décimo xa na clasificación da Liga, ven de empatar con Zaragoza. O Fenerbahce, líder no campeonato do seu país, e ven de gañar na Liga Doméstica na última xornada. Aí tocou Vallano tocando, trataba de chegar ao Viña, tocou o esférico a Piá acaba perdendo, chega Irinei que pisa, Irinei que acaba levando esa pelota de Irinei para Vallano que busca un compañeiro, acaba tocando para Canovio xogando para Ángel que erga a cabeza, apoyase de novo Canovio sae por aí con Irinei, Ángel toca Jonathan, a pelota rexeitada en Ugur, toca Tuncay, recupera Ángel para o Celta, pelota para Canovio movendo para Irinei que mete para Vallano, a presión de Lugano, a pelota rexeitada en Alex, toca Irinei, chega Borja Ubiña, atención a ese número 20 Alex, auténtica perla, recupera no medio do campo, xogando o conxunto visitante por mediación de Apia, hai un xogador mancado, tira a pelota fora, o xogador ganés, Apia, tempo para que se
por Borja Ubiña. Borja Ubiña, partido parado en Balaídos. Y atención, como decía, ese número 20, Alex, unha perla. Atención a Pia, xogador que asinou esta temporada procedente da Juventus, en un plantel realmente fantástico. Eu destacaría tamén a Tuncay Salí, non? Eu creo que é un home que xa foi internacional, que o ano pasado marcou 15 goles, e desde logo un futbolista que ve ben o fútbol e que fai todo moi rápido, non? A verdad que é un xogador a ter en conta e que seguramente hoxe ojalá non teña o día, pero é un xogador importante dentro deste Fenerbahce, non? Existía unha dúbida sobre a ubicación de Apia hoxe no terreo de xogo, porque a entrada de Marco Aurelio, agora rebautizado con nome turco de Mehmet Aurelio, a entrada de Aurelio no equipo obrigou ao pase á banda de Apia, cando habitualmente os dous a pasada temporada conformaban o eixo central do centro do campo. Hoxe o eixo central é para Mehmet Aurelio, para este home, para Denis. Ahí tocou Denis, pelota aberta para Apia, vence dobrar Onder. Apia que continúa, busca un apoio en contra Alex, o brasileiro, toca ben o brasileiro, esférico, balón atrás de Aurelio, controla Denis. Busca unha saída Denis, pica Denis, a xogada de Cuchara, quedou se lle corta, recupera o Ángel e había fora de xogo. Había fora de xogo de Tuncay, moveuse Ángel para o Celta. Primeiros 3 minutos consumidos en Balaídos. Celta 0, Fenerbahce 0. O Celta necesita o triunfo. Move Borja Ubiña, presionado por Aurelio. Aurelio toca para Placente, golpea Placente. Os afeccionados turcos que de momento son os que máis se escoitan no Municipal Vigués. Move Canovio, pelota de Canovio para Irinei. Abre Irinei, esférico que recibe Ángel. Arrastra defensa Jonathan. Deixa aí espazos a Ángel. Ángel para Jonathan. Posición correcta, atención a Jonathan. Trata de revolverse, ahí hay 3. Está complicado, Jonathan que pisa, cae. Saca falta. Falta Jonathan Aspas. Bueno, pois sacou bastante máis do que se podía prever tal e como estaba a situación. Sí, eu que penso que é un claro error de defensa, non? Deberían aguantar, estaba de espalda, había 3 homes, bueno, a verdade que Jonathan non tiña moito para onde ir, non? A falta de Edu, o xogador brasileiro. Jonathan que se engade o remate, xunto a el 3 compañeros máis. Primeira falta do partido, primeira falta con perigo a prol do Celta. O lanzamento, pechadiño, a pelota e o remate finalmente de Tamas. Está reclamando un agarrón Tamas que non lle deixaron saltar. Dialoga co colexiado Paul Alerts e o árbitro que indicou foi saque de portería. Tamas, Óscar, que curiosamente xa sabe o que é enfrontarse ao Fenerbahce, porque xogou na Liga Turca na temporada 2003-2004 co Galatasaray, o gran rival do Fenerbahce, e co que xogará a vindeira semana. Pois pedía Luis, pedía penalti Tamas, pero que estábamos vendo que había un moi claro antes da acción de Tamas de Lugano a Baiano. Penalti moi claro do uruguayo que o árbitro non asubiu. Nené, hai falta de Aurelio, ese número 15, xogador brasileiro nacionalizado turco, e o primeiro xogador na historia da selección turca que é internacional con dobre nacionalidade. E ademais, curiosamente, foi o home que lle deu a victoria no encontro do pasado domingo fronte ao Trabzonspor. Un home que viña de varias lesións esta temporada e que non tiña a continuidade necesaria para manterse no equipo titular. No partido da última xornada no campeonato turco entrou na segunda metade, como decía Luis, deu ya victoria, hoxe titular. Veremos que sucede con esa falta. Opción para Tamas, opción para Canovio. O lanzamento a estirado de Volcan. Segundo aviso do Celta. Arranca con forza o conxunto de Fernando Vázquez en 5 minutos. Opción para Tamas, opción agora para Canovio. Boa intervención de Volcan. Sacou xa esa última falta indicada polo colexiado Placente. Pelota de Placente para Ángel. Ángel abre banda para Jonathan. Atención con ese control de Jonathan. Acaba tocando para Ángel de novo. Toca Ángel, presiona arriba o Fenerbahce. Baiano trataba de deixar, acaba perdendo. Toca como pode Tuncay. Hai falta de Irinei a Tuncay. Pelota para o conxunto turco. É un equipo Fenerbahce que vemos que non ven a cerrarse, non? Todo o contrario, está indo a buscar o Celta ao seu campo e coa defensa moi adelantada, non? Equipo adestrado por Zico. Sí, a verdad que además están tratando de tratar moi ben o balón e combinar, e bueno, a verdad que dá gusto ver un equipo así, non? É un equipo que se sente moi cómodo co balón, por eso o Celta debería de tratar que o tivera o menos posible,
tratar de manter a posesión da pelota o maior tempo posible, porque o Fenerbahce sufre moito cando non ten a pelota. Ahí está xogando Fenerbahce, hai falta de Canovio. Discúlpase Canovio, pelota para os turcos. A falta de Canovio, Aurelio. Moveu xa Edu para Lugano. Toca Lugano, esférico para Deniz. Abre banda na dereita, Onder. Aí recibe o lateral, presionado por Nené. Busca saída con Apia, de novo Onder. Buscan a xogada por banda. Aí recibe o ganés Apia. Dobra Onder, pelota para Onder, posición correcta. Tocou a pelota Tamas. E será saque de esquina. Primeiro saque de esquina do partido para o Fenerbahce. Este que acaba de forzar coa súa incorporación ao ataque, o lateral Onder. Sí, curiosamente Onder Turaci, que é outro xogador nacionalizado turco, porque el naceu en Bélxica, chegou procedente do Standard de Liexe, precisamente. Atención ao lanzamento desde o Curruncho, salto de Doubiña. Agora Irinei, Vallano que non chega, Apia que non pode, Contreras. Sae Contreras para Vallano. Atención que pode haber contra. Aí saen 4 do Celta contra 3 xogadores turcos. Piden a dereita completamente só Jonathan. Pelota para Jonathan, posición correcta. Vamos Jonathan, dispara fora. Lástima de xogada, lástima de contra. Aí tivo primeiro Jonathan Aspas. Pois unha contra como é habitual no Celta, moi ben levada, non? A verdad que unha pena que Jonathan non finalizara ben, porque o certo é que o Celta saleu moi ben con 4 homes, non? Está deixando moi boas sensacións neste inicio do partido o Celta en comparación co outros que vimos últimamente. E a terceira oportunidade para o conxunto celeste en apenas 8 minutos. Hai que meter esto no peto canto antes. A victoria hoxe imperativo prácticamente. Atención con ese erro, toca Contreras, pelota para Alex. Balón atrás do brasileiro para Onder. Onder ten frontela Nené, saca Onder, pelota atrás de novo para Alex. Alex que golpea, pelota de Alex, sacude Tamas. Reseite a poder de Nené. Nené que caracolea, con él está la presión Onder. Acaba caendo, veremos que indica o colexiado. Vai a dar la pelota o Fenerbahce. O liña está dicindo que non hai nada na acción de Nené, que saque o Fenerbahce. Tocou a Pia. Pelota da Pia, balón atrás de Aurelio. Alex ten ainda máis atrás a Deniz. Prefire combinar cos centrais. Esférico para Lugano. Lugano abre. Ugur Boral. Marcha Ugur Boral de Jonathan. Continúa o lateral Ugur Boral. Mídese agora con Ángel. Tírase Ángel. A pelota será, indica o colexiado, para o Celta. Está indicando que foi Ugur Boral o último en tocar. Protesta o lateral esquerdo do Fenerbahce, pero que saca de portería Esteban. Debe tamén ter moito cuidado o Celta coa banda esquerda do Fenerbahce, onde se desenvolve en Ugur Boral, un lateral esquerdo de moita proxección ofensiva, moito máis que Turaci, e sobre todo co home que falaba Nacho anteriormente, Tuncay, un home moi rápido, moi vertical, moi punzante, que fai moitísimo dano en ataque. Golpea Lugano, balón arriba de Contreras, o balón de Contreras, salta Lugano con Vallano, atención que chega Nené con Onder deixa, Nené para Canovio, acabou sacudindo Ugur Boral, mete a testa Pia, pelota non sae, esférico para Alex, aí falta de Contreras, pelota para o Fenerbahce, a falta de Contreras a Matella Kezman, xogador do Atlético de Madrid, e que agora esta temporada proba sorte no fútbol turco. Ese do brazo Matella Kezman, movendo xa o balón do Fenerbahce. Atención que aí hai penalti. Acaba de indicar penalti o colexiado de Ángel na acción de Tuncay. O saque da falta rápido, sorprendeu o balón que era Tuncay. Ángel que chegou a destempo, botou o brazo e Paul Alerts, que non o dubida, indica penalti. Observade o brazo dereito de Ángel. A intención tamén de Tuncay estaba clara desde un principio, e era de tirarse, aí o vemos, nada máis sentir o contacto xa. Sí, pero esta é unha xugada que fai el moito, este del Márquez que fai cara ao centro, e bueno, estábase vendo a arrancada que estaba tomando, unha pena que non se daran conta antes, non? Pois aí vai o lanzamento do penalti, Esteban, acaba de salvar Esteban o primeiro tanto do Fenerbahce. Salvou Esteban que o celebra cara bancada mirando o Celta
Celta acaba de salvarlo primeiro. De novo Esteban, igual que fixera diante do estándar de Liexa. Providencial Esteban desde os 11 metros, solventando o lanzamento de Alex. Aí está xogando Vallano. Vallano acaba perdendo a pelota. O balón veremos se sai ou non. Non. A pelota para Fenerbahce. O balón desprazado, busca a Kedman. Saltou Tamas. Tocou agora Lugano. Pelota de Lugano directamente fora. Vaya, primeiros 11 minutos, 3 oportunidades claras para o Celta, unha con este penalti para o Fenerbahce de Alex. O mellor xogador do equipo turco. Atención a Canovio, disparou. Oipa. Agora Canovio. Bueno. Como está o partido e vaya parada de Volcan. Sí, é certo que un auténtico parador, non? A xogada de Canovio, como el suele facer, un recorte moi bo, pero a mao que saca o porteiro, impresionante, ¿eh? A mí dá má sensación de que Volcan ten bastante visto e revisto o vídeo do Newcastle Celta. Sí, porque o disparo foi moi semellante. Claro que sí, estaba aí agardando o balón de Canovio. O balón as mans precisamente de Volcan. É curioso de Volcan de Mirel porque o reserva de Rustu tanto no seu equipo como na selección turca. De feito, no encontro fronte a Italia lesionouse aos 9 minutos Rustu e que nos sustituiu foi Volcan na selección. Aplaude o público de Balaídos, Lino, que está entregado con estes primeiros 13 minutos de partido. Sí, creo que non é pa menos. A verdade que o Celta está indo polo partido, está tendo ocasións, o único que ten que tratar é de tapar esas xugadas do Fenerbahce, non? Ahí está balón longo buscando a Vallano con Lugano, salto de Ubiña, trataba de baixar a Canovio, sacudiu Lugano, a pelota de Lugano dirección Kedman con Contreras, toca Contreras, segundo intento, ya Ubiña, arriba Tamas, golpean Irinei, llega Denis, pelota de Denis, controla Alex buscaba a Apia, acabó tocando Ubiña para Jonathan, ahí está o Celta de nuevo montando a contra, golpea mal Jonathan, veremos, esférico para Placente agora sí para Nené que arranca, va a encarar ahí a Onder, tenga ayuda de Aurelio acaba rebañando ya pelota Nené, saca Onder para Fenerbahce. Hay falta, indicou o colexiado do propio Nené. Pelota para o conxunto turco e como dicía Lino, o público que se anima e os adestradores xa de pé porque vaya emocionante partido estamos vivindo. Si, a verdade é que non sei que protestaba o banquiño do Fenerbahce cando foi o penalti, porque cando parou Esteban protestaban algo, non sei exactamente que circunstancia especial. Pediría un cartón seguramente. Seguramente pola acción do penalti de Ángel. Ahí está de novo Celta tentando sorprender con velocidade. Move Irinei todo en apoio de Canovio, pide de novo Irinei, acabou perdendo a pelota, chegou Tuncay. Move para os turcos Ugur Boral presionaba Canovio, pelota de banda para o Fenerbahce. Primeiro cuarto de hora en Balaídos, probablemente o cuarto de hora máis intenso do que se leva vivido esta temporada neste estadio. Aurelio pica para Ugur Boral, tocou Tuncay, mete a testa Aurelio. Ugur Boral que mete por banda, buscaba Tuncay, acaba chegando o esférico a Tamas, ven presionar Kedman, pelota atrás de Tamas para Esteban. Segundo penalti que para Esteban nesta edición da Copa da UEFA. Vai a meter arriba Esteban, seguramente dirección Vallano. Aí están os dous adestradores vivindo con nerviosismo este arranque de partido. O salto de Vallano non chegou no seu lugar Edu, acaba tocando Alex para Apia, cae ante Placente, pode haber falta, sí. Falta de Placente, o ganés Apia, pelota para o Fenerbahce. E sobre todo por o lado dereito, o lateral dereito do Fenerbahce está creando moitísimos problemas ao Celta, non? Porque apoia moito a Piaz e aí, bueno, Nené non é capaz de contrarrestar eses dous xogadores, non? E pola esquerda ataca Ugur Boral, toca Jonathan, pelota desde a lateral para os turcos. Aí ven de novo Ugur Boral. Busca un apoyo, mete dentro Ugur Boral, esférico tocado por Tuncay, Esteban. Fácil para Esteban, aí non tiña compañeros. Sacou Esteban, pelota para Nené. Están moi arriba os xogadores turcos. Veremos Nené, ven por diante Vallano, acaba perdendo ante Onder. Onder ten o apoio da Apia, pelota para o ganés. Apia que busca un compañeiro, toca Kedman, pelota para Alex que dispara. Sacou o martelo Alex. Será saque de portería para Esteban. Facíalle falta ao Celta encimar un pouco máis o xogador, porque Onder está casi de medio campista, non? A verdade que tanto el como a Pia que se mete ao centro, pois desbordan con moita facilidade Nené, non? Si, estánse movendo moi ben nunha entre liñas, nunha liña onde é difícil decidir quen o colle,
e aí é onde Alex se move con moita máis soltura. Tocou a pelota Aurelio, toca Onder, a Pia para Aurelio, presionaba Ubiña, o último foi o Vigués, así que saca o Fenerbahce. Aí está Borja Ubiña, subían desde a bancada, tardanza do Fenerbahce, preparado Onder. Balón de Onder, dirección Kezman, anticípase Contreras, aí se Coiro Canovio, balón atrás de Canovio para Tamas para Ángel que abre banda para Jonathan, aquí ven presionar Tuncay, dice a Jonathan para Ángel, balón arriba de Ángel, busca posición de Bayano, pide falta Bayana de Edu. Sí, perdona Óscar, porque aí acaba de entrar a policía en Río Baixo. Hai algún incidente cos aficionados turcos que están ubicados nesa posición. Non sei exactamente o que pasou, están dirixíndose ao banquiño, tamén aos outros aficionados. Realmente acaba de entrar a policía para que non se desplacen máis por a bancada hacia a zona central do estadio. Pois a ver se temos posibilidade, Lino, de saber que o que sucede. Sería desde logo a primeira noticia non agradable dos turcos desde que chegaron. Sí, realmente non sei o que están señalando algo, pero aí está tocando Jonathan Aspas. Este é o que sinalan. É unha cuestión Libertad para o Kurdistán. máis política que outra cousa. Atención Ángel, o centro de Ángel, Volcan. Pois esa pancarta que lucían os celtarras, liberdade para o Kurdistán. Eso é o que vaporizou os afeccionados turcos. Contreras co peito, presiona Kezman, balón arriba de Contreras. Trata de baixar a Bayano, combinando con Nené, acabou chegando Denis para Onder con Lugano, de novo Denis. En fronte a Ubiña, busca a Pia, mete a bota Irinei, a pelota de Apia, chegou Nené, o último foi Apia, así que saca o Celta. Imos al camiño do minuto 20, esto que non dá tregua, movendo Placente. Busca movimento por diante Placente, ven recibir Canovio, ofrecéndose moito nestes primeiros minutos, golpea Placente, esférico dirección Bayano, salta Lugano, toca Onder. Arriba os centrais do Fenerbahce, o balón de Edu, Ubiña con problemas, Ubiña acaba facéndolle falta a Aurelio, falta de Ubiña a Aurelio, pelota pro Fenerbahce. Discúlpase Ubiña, sacan os turcos. Parece que se tranquilizaron, Lino, os aficionados visitantes. Aí andamos, anda a policía tratando de reubicarlos na zona que teñen destinada para que estén ali. Hai que botarlos un poquinho para atrás, en eso está a policía. Había fora de xogo. Indicou no colexiado belga, moveuse a Tamas. Pelota para Contreras. Contreras con Placente. Aí volve a presionar arriba. E vemos de novo fora de xogo de Tuncay. Volve a presionar arriba o conxunto do Fenerbahce. Perdeu a pelota o Celta. Loita Alex. Gañoulle a acción Irinei. Toca para Contreras. Contreras para Jonathan Aspas. Sae por mediación de Ángel para Tamas. Perdona Óscar, pero o cuarto árbitro, máis o supoño que o delegado da UEFA, acaba de recibir unha protesta, creo que informal, pero máis que formal, por esa pancarta. Está entrando tamén a policía en na grada de fondo para que retiren esa pancarta que nos mostraba antes o noso realizador. O cambio de orientación, dirección Nené, meteu a testa Onder, saca de banda o Celta. Os celtarras que se atiraron o chan a pancarta e dun momento a outro parece que se van quedar sin vela. Aí a subidos embalaídos para a intervención da policía. E o partido que continúa con pelota para o Fenerbahce. Preparándose Gustavo López para entrar no terreo de xogo. Saca Onder, pelota para Aurelio. Aurelio buscaba Pia, saltou Placente, trata de baixar a Ubiña, acaba perdendo a Aurelio para Onder, Onder con Aurelio, a presión de Placente, saca por venda a Aurelio, cae Kezman, sacude Contreras, pelota que busca Bayano, anticipase Lugano, move para Aurelio, agora con tranquilidade Aurelio, tengo apoio en curto de Kezman, busca Pia, tocou Placente, chega Canovio movendo para Irinei que busca unha saída rápida, abre banda na dereita Ángel, atención ao desmarque de Ángel, acaba tocando atrás para Jonathan, golpea Jonathan, busca Bayano, non chega Bayano, estaba en posición correcta e acaba chapando Volcan. Move Volcan, buscaba Urur, acaba perdendo ante Ángel, toca a pelota Irinei, hai falta Irinei e vai haber sustitución. Veremos quen é o que se retira, supoño que Ángel, por la disposición que estaba adoptando en los últimos minutos. Efectivamente, marchase Ángel Mancado
Importante desde luego a doenza de Ángel. Era o que lle faltaba a Fernando Vázquez. E entra no seu lugar Gustavo López. Cocal, Jonathan retrasará a súa posición. Gustavo López xogará na posición que estaba ocupando Jonathan. O disparo de Canovio. Saque de portería. Vaya racha que leva o Celta. Vaya xeira. Sae dunha lesión e xa está noutra. Cando se recupera un, lesionase outro. Que non dá tempo xa nin a recuperalos. Bueno, esto gustaría no saber a todos, creo que di, pero un pouco complicado. a Turco non chegamos. O Turco, aí non. O saque buscaba Kezman, tocou Tamas. Baixa Aurelio, abre para Onder, presiona Nené, toca Onder. Balón atrás de Onder, Lugano expeditivo. O esférico de Lugano, atención, posición correcta de Kezman. Kezman que dispara. Saque de portería. En unha posición un pouco dudosa, non sabemos. Creo que están protestando os xogadores do Celta. Están dicindo liña que estaba adiantado Kezman. Síntese moito máis cómodo Kezman agora no Fenerbahce que estaba no Atlético de Madrid. De feito, xa leva 5 goles desde que chegou ao Fenerbahce entre Liga e Copa da UEFA, mentres que no Atlético de Madrid só marcará 8 en 30 partidos. Lo certo que o pase de Kezman por o fútbol español non foi demasiado afortunado, non? Eu creo que era un home que viña con moitas expectativas e, bueno, eu creo que pasou un ano bastante pobre polo que se esperaba dele, non? E vendo o que lle ia pasar esta temporada coa chegada de máis dianteiros ao Atlético de Madrid, por eso preferiu marchar ao Fenerbahce. Tocou a pelota do Viña para Irinei, abre Irinei para Gustavo, primeiro balón que toca o Corvo, Gustavo López, encara Tuncay, Gustavo con Tuncay, tocou o esférico internacional turco, saca Gustavo, move Gustavo, pelota para Jonathan, indica o árbitro que non, que está mal sacado, que eso non vale, que sacou mal Gustavo e que saca o Fenerbahce. Aí ven Ugur Boral, pelota para Aurelio, Aurelio presionado por Canovio, mete a bota Canovio, cae Aurelio, esférico para o Celta, indica o colexiado Polo Laerts, deixa Canovio e aí vai o agora lateral dereito Jonathan Aspas, busca movimento por diante Jonathan, pelota de Jonathan para Canovio, Canovio apoya a seguir Irinei presionado por Aurelio, mete para Gustavo, Gustavo que sae de Ugur Boral, atención a Gustavo, falta de Ugur Boral, o colexiado indica que non, tocou Aurelio, Tuncay, Jonathan, atención a Bayano, posición correcta, aí vai Bayano, toca Gustavo, Gustavo para Bayano, longo, chegou Lugano, protexe, saque de portería, lástima de xogada porque estaban aí un pouco descolocados os do Fenerbahce. O xogo que está a realizar o Fenerbahce está a favorecer bastante o estilo do Celta, que se siente moito máis cómodo que en outros encontros. O Celta que lleva son estes equipos que levan iniciativa, que lles gusta presionar arriba, que deixan espazos, porque o Celta, en canto ten posibilidade de pecharse un pouquiño, roubar e sair, aí sí que é un equipo temible. Sí, home, pero eu creo que o Fenerbahce está bastante cómodo sobre o terreno de xogo, non? A verdade que eles están tranquilos, están tocando, non suelen dar pelotazos para arriba, e a verdade que creo que están esperando o seu momento, non? Ten que estar moi atento o Celta que nos volvan a sorprender. Trataba de progresar Kezman, meteu a Viqueira Contreras, Nené para Canovio, atención a Canovio para Nené, posición correcta, encara Nené, frontal está Lugano, a gambeta de Nené, trata de sair polo fondo, insiste con esa xogada Nené, o centro coa dereita de Nené, busca Bayano, saque Edu, esférico reseitado para Irinei presionado por Apia, pelota de Irinei, esférico para Jonathan, abre banda na dereita Gustavo, atención a Jonathan que dispara, saque de portería, estaba lle pedindo a pelota na banda dereita Gustavo, probou o de Moaña, saca desde a meta Volcan para o Fenerbahce. Segundo disparo de Jonathan desde que comezou o partido. Menos de 20 minutos para a conclusión teórica desta primeira metade. Parece increíble, pero sí, Celta 0, Fenerbahce 0. Parece increíble despois da cantidade de oportunidades que levamos vistas. Sacou Volcan, saltou Kezman con Tamas, tocou Tamas, pelota de Deniz, balón atrás de Tuncay, sacude Ugur, o salto de Alex que non chegou, Placente sí, Placente que busca Ubiña que se revolve, Ubiña presionado por Aurelio, toca Ubiña, esférico por Canovio, pasa por Canovio, pelota para Jonathan con Gustavo, pica Gustavo, busca Bayano, pode haber falta de Edu, o árbitro que indica que non, e o coiro que chega a poder de Volcan con Lugano, move o Fenerbahce, esta era a acción que reclamaba como falta Bayano. Xogan os turcos, Kezman, pide falta Contreras, Kezman que se para, ha subido o árbitro,
Falta de Kedman a Contreras. Acción de nuevo y o xogo perigoso de Matella Kedman. Va a golpear Esteban. Van a meter arriba o Cancerbeiro asturiano. O balón de Esteban. Dirección Gustavo. Toca Gustavo. Irinei que abaixa. Metes atrás o Fenerbahce. Irinei para Nené. Con problemas Nené. Pica Nené. Pelota para Bayano. Posición correcta. Con él está Lugano. Tocó central uruguayo. Saque de esquina para o Celta. Está muy atento Lugano con Bayano. La verdad que todos esos balones que van hacia él teno moi encima e teno moi marcado, non? Son conocedores do xogo do Celta neste caso. Xogador dunha categoría extraordinaria, Lugano. E víamos aí os aficionados do Fenerbahce cunha bandeira do Deportivo. Sí, se aí chegou aquel lado. Donde a conseguiría? Sí, sí. Enseguida se meten nos foros e saben que aquí, pois, os aficionados do Deportivo les chaman turcos e en Coruña les chaman a estes portugueses. Aí está Nené, o centro de Nené, busca Bayano, sacude Lugano. Balón arriba de Lugano, buscaba Kedman. Golpeó Contreras. Contreras, Canovio, Apia. Golpea Apia, mete a testa Alex. Pelota de Alex con calidad para Deniz. O golpeo de Deniz. Atención a ese balón de Deniz. Posición correcta de Tuncay. Tuncay que marcha con facilidad de Jonathan. Tuncay que remonta. Balón de Tuncay. Kedman. Kedman, control que sai longo. Kedman. O centro de Kedman. Chega Tuncay. Ollo con Tuncay. Acabó sacando a pelota Canovio en trabajo defensivo. Toca Deniz, pelota para Nené, atención que puede haber contra. Nené que busca un compañero, acaba deixando para Gustavo. Hay 3 do Celta por diante, toca Gustavo, calla banda Nené, está no centro agardando Bayano. Va a encarar René, dobra Gustavo, pelota para Gustavo, posición correcta. Ahí ven Gustavo, va a encarar Gustavo, busca unha saída, atención ao centro de Gustavo, balón pasado, busca Bayano. Quedouse Bayano, agardou e chegou Wonder. A pía para o Fenerbahce, ollo con ese balón, acaba tocando a pelota Placente, llega Ubiña y o Celta que comeza por mediación de Contreras. Contreras para Esteban. 17 para os 45. Move Esteban, esférico para Jonathan Aspas. Busca un apoyo de Moaña, a ver que no ayuda. Ahí ven Borja Ubiña. Abre banda en izquierda Placente, anímase Ubiña, pica Ubiña, mal, demasiado fuerte o envío para Canovio. Aplaude Canovio, a intención do seu compañeiro, indica Ubiña que lle botou un malo balón cando foi golpear. Sí, pero este é o que ten que facer Ubiña, non? Porque Alex non sigue a casi naide e deixa pasar, entonces Ubiña topase nunha zona que está completamente solo e quizás ten que ir a recibir máis as pelotas para poder levar ao ataque, non? Sí, Alex do medio do campo para atrás non pasa. Sacudiu Volcán. Salta polo esférico Contreras, non chega, si a Pia, o Cano Viña, recupera Irinei. Irinei para o Celta. Veremos quen se move por diante. Continúa Irinei, marchou de Deniz, tamén de Tuncay, apóyase en Gustavo, vai a encarar a Ugur Boral. Ahí está Gustavo con Canovio, pide de nuevo Gustavo, pelota para Gustavo, está irregular o campo en esta banda. Va a encarar Gustavo López, ayuda de Tuncay, Tuncay que non chega, sai Gustavo, muy bien Gustavo, pelota para Canovio, posición correcta, centro de Canovio, Bayano, atención a Bayano, deixa para Nené, toca Aurelio y a Pia que saca, pelota da Pia para Alex, busca de nuevo a Pia, acaban perdendo, recupera Nené para o Celta. Aquí non hai tregua, este partido non ten descanso, toca Nené, pelota para Tamas, aí volve a carga o Celta, Tamas jugando para Irinei, recúa o Fenerbahce, despraza Irinei, equivócase, intercepta Tuncay, a pelota quería Gustavo López, Tuncay que busca unha saída con Ugur, pelota para Deniz, jugando para Alex, que tranquiliza, Osiseno xogo con Onder, fronta él está Nené, mete por diante para Pia, Apia, apóyase Onder, Onder de nuevo con Apia, Apia para Deniz. Deniz agora con espazos para crear, busca Kedman, ante a presión, miren onde acaba mandando balón para Volcán. E o Fenerbahce con tranquilidade que volve a empezar. Cazou unha moi ben aí Bayano, deixou unha de luxo, pero logo Nené non puido. Sacudiu Volcán, pelota cara Kedman, salta Tamas, ollo con ese reseite, Esteban. Ahí está Gaby Tamas, como decía Lino, probablemente en canto pare en Nadal la competición será operado de pube. Jonathan Aspas. Mete Jonathan, pelota para Ubiña. Abre banda en la izquierda Placente, pelota de Ubiña para Canovio. Canovio llegando entre líneas, Irinei que mueve bien para Gustavo, no, impreciso. Golpeó demasiado fuerte con una desviación considerable
a Irinei e non puido chegar Gustavo. Si non debe entrar o Celta en precipitacións como sucedeu o pasado domingo fronte ao Zaragoza. Sacou Ugur Boral. Non puido Kezman, chega fácil Tamas. Pelota de Tamas para Esteban. Deixa que se coloquen os seus compañeros Esteban. Non o ve claro, así que balón arriba. Balón de Esteban, dirección Gustavo. Saltó Ugur, pelota de Ugur Boral. Tamas, presiona Kezman. Jonathan, non se complica. Es Barón Canovio. Saiu Edu, tocou Alex. Apia, dobra, entra por banda Onder. De nuevo combina con Alex. Alex que ergue a cabeza, atención ao servizo de Alex. Busca Tuncay que non chega no primeiro intento, no segundo forzado e ademais estaba fora. Sí, pero é xa a terceira vez que Tuncay llega na espalda aos defensas do Celta, non? Eu creo que se ve que ele arranca, que nunca quere o balón ao pé, sino por detrás dos defensas, e bueno, hai que estar un pouco máis atentos e tratar de parar ese xogador, non? Tuncay, internacional turco, 24 anos, 1,82 m. Quinta temporada no Fenerbahce. Deixou pasar Deniz, pelota para Ugur Boral. A presión de Gustavo López, acaba sacudindo Ugur Boral. Veremos quen chega ese balón. Tamas con Kezman, hai falta. Desprazou Kezman o central do Celta. Preparado xa para mover Jonathan Aspas. Chegou Jonathan para Irinei. Irinei que busca un compañeiro, ten un apoio en curto de Ubiña. Busca por diante Irinei, aí ven a recibir Nené. Nené, a pelota rexeitada, de novo para Irinei. Irinei, agora sí ven para Gustavo. Vai a encarar a Ugur Boral. Ven na axuda Tuncay. Gustavo con Tuncay e con Ugur. Pide falta, enganchou e a bota Tuncay. Mira para Oliña que di que nada, que continúa o partido. Golpea Ugur Boral. Aí está o momento no que Gustavo sinalaba, indicaba a Oliña e lle engancharan a bota. Contreras, tocou Irinei, pelota para Jonathan Aspas. Golpea Jonathan, dirección Bayano. Demasiado longo, non chegou Bayano. Fácil para Volcan. Menos de 12 para a conclusión deste primeiro período. De momento todo segue igual. Celta 0, Fenerbahce 0. Lembrolles que o remate destes primeiros 45 minutos, tempo para información de carácter xeral na televisión de Galicia. Lanzamento forzado de Kezman. Arriba otra vez Esteban. O balón de Esteban, dirección Bayano, con el Lugano. Salta Lugano. Completa Ugur Boral. Pelota de Ugur Boral. Contreras. Coge Irinei. Ugur Boral. Irinei. La pelota rexeitada. Hay xogo perigoso. Hay falta, indica o colexiado Paul Laerts. Así que balón en falta para o Celta. E aí vemos os dous adestradores. Continúa Lino vivindo esa tensión nos dous banquiños. Si máis tensión se acaba en Fernando Vázquez, que xa protestou o cuarto árbitro algunhas desas faltas non señaladas por o colexiado. Ahí está Nené tratando de progresar, cae e hai falta. Atención que esta falta sí pode ser perigosa. Están protestando os turcos. A caída de Nené e esa é unha boa posición para o propio Nené, Tamas ou incluso Canovio. Ahí está a acción. Entraba por detrás a Pia, pero que se eleva o balón é Aurelio. Pediron pasos os do Celta. Distancia da barreira, así que ata que subiu o colexiado. Se habíamos o xesto. Aquí non saca. Pois vai a haber un cartón. Si antes yo os comento, hai cartón para Gustavo. Alguén do Celta pedir a distancia da barreira. Víamos o xesto claro do colexiado. Sacou Gustavo e non valía. Cartón para Gustavo López, primeiro xogador do partido amoestado. Por certo, cheganos os primeiros marcadores europeos no Amsterdam Arena. Ajax 0, Español 1. Acaba de marcar Walter Pandiani. Pois sí que é un sorpresón. E ademais Pandiani en estado de gracia. E como está o Ajax, que non levanta a cabeza. Bueno, pues ahí está Gustavo, seu carón Nené. Veremos quen é o que golpea. O lanzamento de Nené. Saque de portería. Escapouse de arriba o lanzamento agora Nené. Últimos 9 minutos desta primeira metade. Vai poñerse ao coiro en movimento Volcán. O saque do porteiro do Fenerbahce. Dirección Kezman con el Tamas. Está se imponiendo Romanés nese tipo de servicios.
Tocou a pelota Denis con Canovio. Arriba esférico de Edu. Aí chega Jonathan. Tocou a pelota, pero o partido está parado. Hai cartón para Kezman por protestar. Cartón para Matella Kezman. Pedía falta na acción de Gaby Tamas. Ese sí que é un árbitro que non perdeu, un hábito que non perdeu Kezman da súa estancia no Atlético de Madrid, onde foi máis famoso precisamente por accións deste tipo. E este é o momento da protesta. Partido limpísimo en o que xa levamos 2 cartóns. Hai que ver por que cousas. Gustavo López acaba perdendo, reseite, chega Irinei. Irinei sai con Canovio. Vaya balón complicado que devolveu aí Canovio. Toca Edu. O balón de Edu acaba perdendo Fenerbahce. Non secou Hugo Moral. Aí está Edu, o brasileiro. Sacou Gustavo López, pelota que se lle escapa Nené. Digo yo porque se pode gañar aí outra tarxeta. O árbitro que prefire mirar para outro lado. Nené que volve a súa posición. Saca Hugo Moral para o Fenerbahce. Meteu a testa Jonathan. Aurelio, balón de Aurelio. Aí va en Tamas. Aurelio de novo. O control longo acaba perdendo ante Nené. Nené acaba combinando con Canovio. Canovio para Jonathan. En por diante a Gustavo. Prefiere mirar cara a outro lado. Agora volve, marcha Jonathan. O toque de Jonathan. Bo balón de Nené. Con problemas no control. Acabou tocando para Oviña. Oviña para Placente. Aí vai Placente. Mete Placente, pelota para Nené con el Onder. Pelota demasiada longa esa de Placente. Non puido chegar Nené e saque de portería. Sí, pero quizás sería bo para o Celta, o que comentábamos antes, ¿no? Que Oviña tome un pouco máis a responsabilidade, porque a verdad que está moi solo para levar os balos cara hacia arriba, para darllos tanto a Nené como a Canovio. Creo que estaría moi ben para o seu equipo, ¿no? Continúan aí infatigables os afeccionados turcos. E seguir mantendo ese alto ritmo de xogo que tiven mal ao Fenerbahce. De feito, o encontro que perdeu fronte ao Newcastle veu dado pola continua presión dos ingleses e do ritmo alto de xogo que impuxeron durante todo o partido. Move Gustavo López, o cambio de perna de Gustavo, trata de marchar de Hugo Bola, reaccionou Hugo, reclama falta ao Fenerbahce. Canovio, recupera Denis que cae, hai falta de Irinei. Sí, eu creo que o problema de Fenerbahce é este: cando recupera o balón, en vez de combinar rápido cara ataque, preocúpase máis de tocar a pelota e dúas ou tres veces no medio campo e non son capaces de salir, non? Sí, eles tratan de impoñer o seu ritmo de xogo baseado precisamente eso, en manter a posesión da pelota o maior tempo posible e tratar de esperar esa oportunidade. Está movendo Aurelio, tocou Alex, Sapia, pelota de novo atrás para Aurelio. 11 faltas cometidas hasta o momento polo Fenerbahce, novo pelo Celta. Golpeou Aurelio, fácil para Contreras. Atención a Contreras, acabou despexando, salta Aurelio, chega a Pia, antes Oubiña. Aí ven para o Fenerbahce Alex, abre banda Alex, escapouselle. Esa pelota está fora, recupera o Celta. É un Alex que afortunadamente po Celta está moi desaparecido, non? Si non é o Alex que coñecemos, nin o que está destacando nin a Liga Turca nin na selección brasileira, ainda que non estivo no pasado Mundial, pero é toda unha referencia no fútbol brasileiro. Hai falta agora de Baiano, Aurelio desprazou uno, salta Aurelio, quedouse no chan Baiano. A falta pro do Fenerbahce. Vai mover Aurelio, deixa para Alex. E Turcai que vai facer, supoñemos, a mesma xugada. Sí. Cuidado con Turcai. Ya estaba preparado para eso. Cuidado con Kezman. Atención a Kezman. Trataba de meter para Aurelio. Disparo de Kezman. Saque de portería. O reseite favoreceu o serbio. E o disparo de Kezman acabou marchando desviado. Aí estaba con Alex. E acabou disparando dese xeito. Móvese a Tamas. Abre Tamas. Pelota para Jonathan. Jonathan con Borja Oviña. Golpea Oviña. Pelota para Baiano. Baiano con Canovio. Canovio que abre para Gustavo López. Fronte a él, Ugur. Va a encarar Gustavo. Ahí ven la ayuda Tuncay. Pelota para Canovio. Canovio acaba tocando atrás. Irinei. Irinei con Aurelio. Mete Irinei. Pelota para Gustavo. Hay que centrar. O centro de Gustavo. Non se entendeu agora con Baiano. Gustavo buscaba atrás, pero Baiano viño caro primeiro. Saca rápido Volcan. Pelota de Volcan, dirección Matella Kezman. Meteu a cabeza Tamas, mentres vemos ese último centro de Gustavo López. Pelota xa en poder do Celta. Acaba perdendo a pelota. Ugur, Jonathan. Tocou Jonathan.
de banda para o Fenerbahce. Non puido aí o Gurboral, que ademais se levou o golpe na acción con Jonathan. Botalle mal. E o trompazo é dos que doe. Por certo, como está esa banda, aí o viamos na repetición. É moi difícil realizar por aí unha conducción. Estáse queixando do nariz o lateral esquerdo turco. Partido parado en Balaídos, apenas 3 minutos e medio para a conclusión do primeiro tempo. Embrolles que no descanso, tempo para o telexornal. O Gurboral que accedeu á titularidade polo que dicíamos anteriormente, pola lesión de Umito Zat, que é o lateral esquerdo titular. Aurelio que progresa por esa banda. Tenta o Cano con Jonathan. Jonathan se oye mala xogada. E el saque de esquina. Segundo para os turcos nesta primeira metade. Todas estas xugadas hai que ter moito cuidado con Lugano, non? Home que... Sí, é que ademais xa leva 4 goles esta temporada entre Liga e Copa da UEFA. Precisamente na última xornada fronte ao Palermo marcou nun córner nunha segunda xogada. A ver que o que sucede. O lanzamento desde Curruncho. Curto mete bate esta Jonathan Apia. E o disparo de Apia. Saque de portería. Enganchou una tal como Lleviña. Apia. E o disparo desviado. Vai sacar xa de portería Esteban. Aí está de novo ese último lanzamento do Fenerbahce, o despexe de Jonathan. E tal e como enganchou o exterior prácticamente. O toque de Baiano. Esférico do Ubiña para Nené. Nené presionado. Acaba tocando atrás. Problemas para Placente. Placente con Contreras. Saca Contreras. Atención ao balón de Contreras. O balón de Contreras cae. Canovio. E hai falta. Hai falta a prol do Celta. Un poquinho afastada, pero pode ser de novo unha falta perigosa. Bueno, se adianta o que vaya a lanzar 2 ou 3 metros a pelota sin que se entere o árbitro, pode convertirse en peligrosa. Ahí está o salto de Canovio, entroulle por detrás, impetuoso. Un Gurboral que se volveu o partido e arramplou aí con todo. Tendido no chan Canovio e observade de novo aí o xesto colexiado. Ataqueu a Subie. Pois agora é o momento de adiantar 2 metriños. De todos os xeitos, Nacho, Luis, extrañame que a estas alturas alguén do Celta lle pedira pasos da barreira, como para que el faga ese xesto con Canovio ainda tendido no chan. É que antes, cando lle amasou o cartón a Gustavo, os do Celta queixábanse, daban a entender de que ninguén lle pedira a distancia da barreira. E agora estábamos vendo que con Canovio no chan, el sinalaba o silbato e dicía ata que subía. Debeu ser pola xogada anterior de Gustavo López, onde lle sacou o cartón por tratar de sacar rápido. Bueno, pues veremos que o que sucede. O toque de Jonathan, o disparo de Gustavo. Volcan. Segurísimo Volcan esta primeira metade. Sí, a verdad que está moi seguro, dando moita tranquilidade a súa defensa e ao seu equipo, non? O disparo con potencia de Gustavo. Abriu ya barreira, saiu Aurelio, pero nin se inmutou o porteiro. Como enganchou, fantástico, con seguridade. Sacouse Aurelio. A pelota de banda e para o Fenerbahce. Aí ven Onder para efectualo. Chegou, moveu para Alex. A pelota de Alex, non chegou Aurelio. Sacou Contreras. Lugano. Balón arriba de Lugano. Aí vai de novo Contreras. Ollo que se confía. Atención a Esteban. Tuncay. E a pelota de Tuncay. Uy, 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 as confianzas. Sí, saque de portería. É rapidísimo. E córner. É verdad que fai uns desmarques de 20 ou 25 metros que se ve que vai, pero bueno, a defensa non é capaz de definir que non marca e deixa no ir, e agora da verdad, pois se está creando moitísimos problemas, non? Aí non o agardaba Contreras. Creo que era un balón fácil, que era limpo para Esteban, pero desde outro lado vai a diagonal de Tuncay. Sí, é que eu creo que o sorprende un pouco porque non o ve, non? Ven en velocidade e pois é moi difícil que paralo. O lanzamento desde Curruncho. O balón corto, tocou Ubiña. Nené. Balón arriba, sen contemplacións de Nené. Aí vai Apia para tratar de baixalo. 2 minutos. Controlou Apia. 2 minutos, indícanos Lino. Irémonos ata o 47, polo tanto. O balón arriba. Hai falta. Falta de Jonathan. Subieron ya aí as gañas. Faltoulle cabeza. Acabou tirando con Aurelio. Pelota en falta para o Fenerbahce. Xogador máis problemático nesta primeira metade, sen dúbidas, Tuncay. Sí, pola súa velocidade, pola verticalidade, sempre busca continuamente a portería. Esas diagonales que lle están facer moito dano á defensa do Celta.
entre él y o porteiro Volcan, o máis destacado do Fenerbahce. Sitúa barreira Esteban. Hai 3 no muro defensivo do Celta. Veremos porque a van colgar. O balón de Alex. Saltou Contreras. A pelota buscaba Lugano. E aí, esférico para o conxunto de Balaídos. Indicou falta de Lugano a Contreras. Iso que me dá impresión. Que ha subido o colexiado. Aí, que o empurra. Efectivamente. Vai poñerse ao coiro movimento Esteban. Apenas 30 segundos. Descanso en Balaídos. Telexornal na televisión de Galicia. A continuación, lembren. O balón arriba de Jonathan. Saltou Lugano. O esférico buscaba Canovio. Saca desde a banda Gustavo López. Vamos que ainda hai tempo para unha xogada máis. A todo isto, o Eintracht Frankfurt e o Newcastle están xa no intermedio con 0-0 no marcador. Toca Irinei, empecinouse aí con Gustavo, acabaron perdendo e así vai finalizar esta primeira metade. Efectivamente, a subido colexiado, final. Acaban os primeiros 45 minutos. Boa primeira metade a que acabamos de ver entre Celta e Fenerbahce e que acaba con 0-0 no marcador. Tempo para o Telexornal na televisión de Galicia. Nos tomámonos un respiro e volvemos de inmediato desde Municipal Vigués, porque queremos contarlles unha victoria, esta que necesita o Celta. Odito, unos minutos voltamos. Y el balón en movimiento. Tocou Canovio, pelota atrás de Bayano. Arrancan os segundos 45 minutos en Balaídos. Hai que gañar isto como sexa. Tocou Jonathan Aspas. Arranca a segunda metade, creo que sen cambios, Lino. Sin cambios en ningún dos dous equipos e ademais informar que Ángel ten unha contractura muscular e quedome tamén cun detalle aquí no túnel de vestiarios cando o médico do Celta falaba con Oubiña, quizá queixándose de algún golpe. Toca Gustavo López. Metía Gustavo para Canovio, acabaron perdendo. Moveu Aurelio, pelota de Aurelio para Tuncay. A pelota de Tuncay, imposible ese esférico. Non pudo chegar a él Kezman. Disculpas de Tuncay, saca de banda o Celta. Ahí está preparado xa o lateral de Moaña esta noite, Jonathan Aspas. Balón atrás de Jonathan para Gaby Tamas. Toca Tamas, esférico que pasa por Ubiña, de nuevo Tamas. Tamas jugando con Contreras. Vai a meter arriba Contreras. Saca desde atrás jugado balón. Abre para Jonathan. Golpea agora sí Jonathan. Balón de Jonathan, dirección Bayano. Anticipouse Edu. Vai xa coiro Ubiña. Con calidad de Borja Ubiña, presionado por Matella Kezman. Ubiña que se complica, acaba tocando para Contreras. Contreras que pica. O servicio de Contreras, o pito de Gustavo. Gustavo meteu a bota a Denis. Tuncay. Tuncay presionado por Irinei. Tuncay, dobralle Ugur. Pelota para Ugur Boral. Con Jonathan, mete para Tuncay. Atención a incorporación de Tuncay. Tuncay, Contreras. De nuevo Tuncay por esa banda. Agora en combinación con Ugur Boral. Con Tuncay non veu Gustavo López. E acabou chegando aí nunha boa disposición. É unha ocasión moi clara, non? Porque o certo é que Tuncay fallou no pase final, pero había dous homes do Fenerbahce colocados para rematar, non? Estaban Alex e Kezman. Xogou xa Esteban para Jonathan Aspas. Toca Jonathan para Contreras. De novo Fenerbahce que vai arriba a tratar de presionar o Celta. Nené. Pica Nené. Cae a banda Bayano. Bayano presionado por Lugano. Pisa Bayano, mete a bota Lugano. Esférico para o Celta. Unha auténtica sombra para Bayano este home, non? Está moi encima dele e non lle deixa prácticamente darse a volta casi nunca, non? Indicoulle falta agora o colexiado belga. Sacou a falta o Celta xa, tocou Ubiña, pelota para Jonathan. Jonathan busca unha saída, ofrécese de novo Ubiña, tardou moito, toca Jonathan, pelota para Canovio, atención a Canovio, agarran Bayano, Bayano que se perfila, o disparo de Bayano. Volcan. A opción era boa para Canovio, pero o agarralo non hubo maneira. Sacou Volcan, meteu a testa Tamas. Tamas para Jonathan Aspas. Así acabou o lance anterior con ese disparo de Bayano. Xoga Celta por mediación de Contreras. Contreras, Placente. Golpea Placente, es para Bayano. Toca Lugano, Lugano para Denis. Denis busca a Alex. Va a llegar Contreras. Atención a Kezman que presiona. Sacude Esteban. Balón de Esteban, dirección Canovio. O salto de Edu. Vais Aurelio. Aurelio presionado por Canovio. Sae ben Aurelio, apóyase en Edu. Ahí va de nuevo Canovio. Golpea Edu. Balón de Edu. Controla Apia. Perfecto para Onder. Onder de nuevo con Apia. Un apoyo en el centro de Denis. Sae con Denis. Denis evitó a Ubiña. Y toca para Edu. Edu moviendo para Aurelio.
Mete Aurelio, esférico para Tuncay. Tuncay con Denis, Denis para Aurelio. Atención que se incorpora por la izquierda Ugur. Esférico para Alex, Alex para Tuncay. Buscaba Ugur, cortó Jonathan Aspas. Pelota para Irinei, Irinei con Gustavo. Gustavo, cae Gustavo. Hay falta de Denis. Falta de Denis a Gustavo, pelota en falta para o Celta. Que boa acción de ataque esta do Fenerbahce, onde mantivo a posesión da pelota casi un minuto. Sí, é verdad que eles tocan moi ben, move moito o balón, non? Quizás a veces en demasía, pero bueno, o fútbol deles é verdad que é un equipo que ten un concepto de fútbol que é complicado velo en Europa, non? O difícil. Acabou perdendo Irinei, recuperou o Fenerbahce, picaba Pia, chegou Jonathan, saca Denis, esférico para Tuncay. Toca Tuncay, atención a incorporación de Kezman por esa banda. Aí ven Ugur Boral, pelota para Ugur Boral, non puido chegar Ugur Boral. Protexe e será saque de portería. Protexeu Ben Tamas, sacouse Esteban, non hai tempo que perder. O balón de Esteban, demasiado apresurado, imposible para Nene. Recupera de banda Fenerbahce. Hai que decir que o Fenerbahce leva disputados ata o momento 23 partidos oficiais entre Liga, previa de Liga de Campións, onde quedou eliminado polo Dinamo de Kiev, previa da Copa da UEFA, liguilla da Copa da UEFA, en total 23 partidos e 52 goles. Atención a Pia, o balón da Pia e o remate de Kezman. Un pouquiño fordado, chegou Kezman a ese servizo e a pelota de portería para Esteban. Un Fenerbahce, Luis Nacho, que chega envolto na polémica. Declaracións de aí 2 días dun ex directivo. Afirmaba que comprou el mesmo portou o maletín que levaba os cartos. Última xornada da temporada 2003-2004, gañou a Liga nesa última xornada o Fenerbahce e que el mesmo levou os cartos e comprou ese último partido. Así chegou o Fenerbahce a Vigo. Unha expectación e unha polémica realmente considerables. Sí, porque ademais está saindo a luz no fútbol turco corrupción arbitral denunciada por varios presidentes e por varios directivos e por varios xogadores de ligas anteriores. A recuperación do Fenerbahce, saía por aí Aurelio, Diego Leseado que se deixou caer ante Jonathan. Acabou tocando Irinei, a pelota recitada en Aurelio, saca de banda o Celta. Primeiros 5 minutos consumidos desta segunda metade no Estadio Municipal de Balaídos. De momento todo segue igual, Celta 0, Fenerbahce 0. Irinei con problemas, presionales, balón arriba de Irinei. O salto de Nene, impúxese Denis, sai a Pia por esta banda. A Pia presionado por Placente. Busca unha saída Pia, pisa, mete de Cano. Perfecto para o esférico que buscaba Denis, acabaron perdendo aí. A indecisión e o balón de Tamas. Por onde a sacou Tamas. Saque de esquina. Vaya medo que nos acaba de meter a todos. Sí, a verdad que non é moi... O mesmo que tivo el, porque asustouse vendo a Kezman cerca. Non é moi normal que un defensa despexe cara a súa propia portería, non? A verdad que lle pasou bastante cerca da meta. El dubida se sai ou non Esteban. Ao final encóntrase con Esteban a media saída e Kezman por aí correndo. Primeiro saque de esquina para o Fenerbahce nesta segunda metade. E o remate, tocou Gustavo último. De novo balón a córner. Pois hasta o momento o Celta pasando moi mal, non? Nestes primeiros minutos. A verdad que o Fenerbahce está presionando moito e o Celta non sabe como contrarrestar este xogo, non? Un pouquiño de tensión nesta situación. Xa sabemos todos como es gasta o Celta nesta temporada. Aí va de novo o balón deste Curruncho, o servizo de Alex, o balón o punto de penalti, o salto de Baiano, o disparo. E es saque de portería. O lanzamento de Onder. Vuelve a avisar o Fenerbahce. A balón parado. É curioso porque ata aí escasamente 15 días Zico estaba a ser moi discutido, incluso na propia directiva do Fenerbahce estaba a ser moi discutida a súa continuidade no equipo, malia que ten 2 anos de contrato. Despois da derrota fronte ao Newcastle en Copa da UEFA e 2 empates a 0 na Liga, e chegou incluso a falarse de unha posible destitución. Ahí está en ataque o Celta, tratando de progresar. Por aí trataba de sair Nene, acabou perdendo. Ollo a saída agora na contra de Tuncay. Tuncay para o Fenerbahce. Abre banda na esquerda Alex, pelota que pasa por Kezman, toca Alex, Tuncay de novo. Busca unha saída Tuncay, atención que é moi veloz, acaba perdendo Tuncay, recuperou Irinei, esférico para Gustavo. Gustavo na contra do Celta, con el vai na xogada Aurelio. Aí está Gustavo, veremos Gustavo a perna cambiada. Gustavo que sae polo fondo, centro de Gustavo. Tocou a pelota Edu, saque de esquina para o Celta.
Marco Aurelio unha garantía para o seu equipo, non? Cada vez que sorprenden ou que collen algunha línea adelantada, ele é o home encargado de tapar todas esas zonas, non? É verdad que vai a un lado a outro e é verdad que para o seu equipo fai un traballo impresionante, non? O centro de Gustavo, balón pasado de Gustavo. Servizo moi pasado, buscaba a Tamas, imposible para o romanés, saque de portería. Imos xa camiño do minuto 10 desta continuación. Tamas recupera posición, vai poñerse ao balón en movimento Volcán. Balón arriba de Volcán. Balón de Volcán. O control de Kezman, acabou sacudindo Contreras. A pelota que buscaba Canovio, tocou Denis. Denis compromete a Ugur Boral. Chegou Ugur. Ugur busca xogada por esa banda con Alex. Atención a calidade do brasileiro. De novo esférico para Ugur Boral. Ugur que insiste. Acabou perdendo a pelota ante Irinei. Irinei, Gustavo. Indica o colexiado que había fora de xogo de Alex. Cando tocou Ugur Boral. Aí está o árbitro. O belga Paul Allers. Balón arriba, dirección Baiano. O salto de Lugano. Tocou Nené, Baiano non puido. De novo Lugano. Desde a lateral sacará o Celta. Está allí dicindo Fernando Vázquez a súa liña de zagueiros que se adianten. Oubiña. Oubiña que continúa. Oubiña xogando para Jonathan. En aberto nesa banda Gustavo López. Aí recibe. Vai encarar a Ugur Boral. Por aí está Gustavo. Ven na axuda como sempre Tuncay. E un 2 para un xa. Gustavo que pisa. Gustavo que ten complicado. Acaba recuperando Tuncay. Fenomenal en ataque Tuncay. É fenomenal en defensa, como está apoiando o seu compañeiro lateral esquerdo Ugur Boral. Sí, pero isto que fai o Fenerbahce non o fai o Celta, porque Gustavo López non é capaz de axudar nunca a Jonathan Aspas nestas situacións, non? Deixa con dous xogadores, tanto con Turcay como co lateral esquerdo, non é capaz de axudarlle, non? En cambio, eles sí baixan a axudar aos compañeros. Aí trataba de sair Aurelio, tocou Tamas, segue o coiro en poder dos turcos. O último foi o central do Celta. Deixa Aurelio e ata esa posición vais a adiantar o lateral Ugur Boral. Continúa de Pécico. Tamén Fernando Vázquez. Sacou Ugur Boral. Pelota de Kezman para Aurelio. Aurelio que trata de chegar. Aurelio. Aí falta Jonathan. Non indica con a colexiado. O centro. O remate de Alex Opao. E de novo oportunidade para o Fenerbahce, que está chegando máis e mellor neste arranque da continuación. Están os aficionados pedindo falta na acción de Aurelio a Jonathan Aspas. E aí está o salto de Alex, complacente. O balón de novo colgado para Apiá. E o disparo de Apiá agora. Parece que está o Celta tocado neste momento. Sí, a verdad que está tocado, e sobre todo por o lado dereito da súa defensa, tanto Aspas como Gustavo López están pasando moi mal con Ugur Boral, non? A verdad que está subindo moi ben ao ataque, está botando bons centros e sobre todo combinando moi ben, non, cos seus xogadores. A verdad que ten un pasillo aí aberto que están aproveitando moi ben o Fenerbahce. Sí, pero salientar sobre todo o gran xogo que está a realizar o Fenerbahce nesta segunda parte. Dos balóns sopados consecutivos. Aí vai Nené, mete Nené para Canovio, posición correcta de Canovio. Canovio que evitou a Onder, saca o centro Canovio, toca a Onder. Pelota reseitada para quen? Para o de sempre, para Aurelio. Aurelio que busca a Piá. A Piá que aguanta ante Contreras, e ven xa na xuda Placente. Tranquiliza a xogada a Piá. O cambio de orientación, atención que aí hai tres na contra do Fenerbahce. Tuncay vai dobrar Kezman, no centro agarda Alex. Tuncay que continúa. Tuncay que mira cara atrás. Aí se incorpora como non Aurelio. Aurelio que deixa rodar e deixa que se institue a defensa do Celta. Tocou Aurelio. Esférico para Denis. De novo Aurelio. Aurelio que mete para Piá. Aurelio con Oubiña. Acaba saindo con fortuna Aurelio. Atención que busca frontal. Metía para Alex. Alex que non chega. Controla Jonathan. Jonathan presionado. Acaba sacudindo Jonathan. Balón de Jonathan. Fácil para Lugano. Entrega a coiro Celta. Escoltanse algúns asuídos desta bancada. Moveu a pelota Edu. Edu xogando a banda para Ugur Boral. Ugur Boral para Lugano. O Fenerbahce tocando a pelota en Balaídos. Con calidade. Golpea Lugano. Atención o servizo en profundidade. Había fora de xogo de Alex. Pelota para o Celta. É un Fenerbahce que supera con moita facilidade a presión que lle intenta facer o Celta, non? A verdad que están tocando moita pelota. Os homes do Celta ven a presionar, pero eles con moita facilidade salen e crean situacións de peligro, non? O partido agora mesmo é un monólogo do Fenerbahce. Se pudiéramos ter un dato sobre a posesión da pelota,
quedaríamos francamente sorprendidos. Un arranque excepcional de Fenerbahce en esta segunda mitad. Atención a esta falta que acaba de sacar a Nené, a falta de Lugano. Y a ver si o Celta por lo menos a balón parado. Ya que en xogo se está vendo desbordado en este arranque de segunda mitad de polo Fenerbahce. A ver si por lo menos a balón parado quen de tomar vantaxe. Preparado para lanzar esa falta está Canovio. Metió Celta 5 efectivos para buscar los centros de uruguayo. Ahí va Canovio. Colga Canovio. Buscaba Contreras. Córner. Segundo saque de esquina de esta segunda mitad de para o Celta. Entraba desde atrás en carrera Contreras. O último en tocar foi, como non Lugano. Sacou o Celta o disparo. Lanzamento de Irinei directamente fora. A ver si estas xogadas lle dan un pouquiño de pulo. Xogo dos locais. E de momento aí no banco Lino parece que non se move ninguén. Seguen quecendo, pero non se albiscan sustitucións. Están quecendo 3 xogadores do Fenerbahce. E o certo é que os dos adestradores ahora viven a situación moito máis tranquila que na primeira metade. Ahí está movendo Tuncay para o Fenerbahce. Tuncay para Deniz. Atención que perde, recupera o Celta. Move Nené, Nené para Bayano. Bayano con Lugano. Bayano que está só, trata de sair. Toca Lugano a pelota, logo toca Bayano. Indica o colexiado. Que falta. Protesta Lugano, indica que lle deu o balón, pide cartón amarelo Bayano e a cousa o que queda nunha falta, pois que ten perigo. Falta válida de novo para que o Celta tire de estrategia. Sí, bueno, por lo menos o Celta conseguiu frear un pouco as acometidas do Fenerbahce e enfriar o partido con este tipo de accións. Primeiro cuarto de hora desta segunda metade consumido. Preparado para lanzar ese balón. Sacó un Aurelio. Balón receitado para Nené. Ahí está de nuevo Nené. Indica de Placente que ya de atrás. Cambia Nené. Esférico de Nené para Irinei. Irinei te enfronta a Deniz. Irinei que busca xogada. Hay Carabanda. Tamas. Hay falta. Sí, indica colexiado. Levaba o coiro Gustavo, pero indicou esa falta anterior. Hombre, creo que ahora o Celta que lle falta un pouco é ter a pelota, non? A verdad que están a perdendo moi rápido, o Fenerbahce ten, eles non son capaces de recuperala. En situacións así, pois a verdade é que están pasando moitísimos problemas, non? Eu creo que eles tenen que volver a súa dinámica de xogo, de ter a pelota, de tocala e... Aí vai Gustavo, lanzamento de Gustavo. Meteu a testa Aurelio e será de banda. Aí ven Nené para sacar ese balón. O balón atrás de Nené. Esférico para Placente. Placente que a mete. Balón de Placente. Salto de Tuncay. Completa Urboral. Non chegou Alex. Recolleu Irinei. Irinei mira Carabanda de Placente. Aí vai na presión a Pia. Apóyase de novo Placente en Irinei. Irinei que abre. Esférico para Gustavo. Te enfronta él a Tuncay. E detrás a Urboral. Mete para Canovio. Mal control. Saiu Edu. Pelota para Deniz. Arriba o balón de Deniz. Dirección Alex, tocou Alex, levouse o golpe de Contreras. E bueno, perdón, Kezman foi o que se levou o golpe de Contreras. Unha falta bastante innecesaria esa. Falta por el do Fenerbahce, aí vemos de novo acción. Estaba só aí Kezman. Non tiña necesidade de eso Contreras. Donde lle puxo a bota. O 45 de Contreras. Sacou xa falta Fenerbahce. Urboral. Qué facilidad de marcha de Gustavo, de Canovio. Ahí va de nuevo lateral. Jonathan que lle mete o corpo. Urboral acaba marchando tamén de Jonathan. Pica Tuncay. A pelota receitada en Ubiña. Acaba chegando a Jonathan. Jonathan, Canovio. Canovio para Ubiña. Ahí está de nuevo Canovio. Canovio con Deniz. Continúa Canovio. Apertura de Canovio. Posición correcta de Nené. De enfronta él a Onder. O centro de Nené. Bayano. Antes Lugano. Recolle Onder. Onder, a pelota non sai polo fondo, golpea Onder. Veremos quen chega o Fenerbahce. Pelota para Deniz. Deniz con Apia. Apia que a colga e atención a Tuncay que hai posibilidade de contragolpe. Arranca por diante Alex. Posición de fora de xogo. Un segundiño de dúbida, pero ao final houbo bandeirola. Sí, pero a verdad que como sacou a pelota o Fenerbahce, a verdad que moi ben, non? Porque estaban algo presionados en un cambio de orientación a Piá, pois deixou prácticamente solo ao seu compañero, non? E menos mal que Tamas se meteu o corpo aí con moita inteligencia a Kezman, porque Kezman viña desde atrás e este sí que estaba en posición correcta. O cambio de orientación, o toque de Nené, pelota para Placente. Placente con Apia, Placente busca xogada con Nené, Nené que pisa, Nené que sai cara adentro. Atención a Nené,
Nene ao final para Ubiña. Ubiña ten a Placente, mete para Nene de novo. Nene que non pode, sacude Lugano. De banda para o Celta. Apresúrase Placente. Ven recibir Nene. Chegou para Ubiña. Aí volve o Celta de novo a carga. Pelota de Ubiña para Irinei. Irinei que prepara o lanzamento. Disparo de Irinei. Volcan. Complicado sorprender hoxe desde aí este porteiro. Partido de poder a poder nestes minutos embalaídos. Arriba Volcan. O balón de Volcan, o salto Tamas. Tamas con Kedman. Ayman, axudouse do brazo, indica o árbitro no control, Matella Kedman. Chegou Tamas para Contreras. Contreras para Nene. Nene que abaixa, fronta ele está Onder. Observen ata onde o segue o lateral. Placente. Placente movendo para Esteban. E o Celta seguramente terá que optar por un lanzamento longo. Ahí está Esteban, dirección Bayano. O salto de Lugano. Pelota para Ugur Bolal. A pelota de Ugur. Contreras que non. Tocou Alex, corría Kedman. Tamas. De banda para o Fenerbahce. Pedíalle por detrás o esférico Esteban. De aí que se disculpe Tamas. Aurelio para Pia. Aurelio que pisa ante Placente. Chega Nene en axuda. Saca o Fenerbahce. Será Onder. Ofrécese Aurelio. Ahí está Aurelio. Presiona Ubiña. Forzó Ubiña. Recupera o Celta. Non sei se pode ser un bom momento para dar outro aire. Aí Pereira se cadra. Que vos parece? Home, non sei se sería o máis oportuno. Eu creo que o Celta lle fai falta algo, porque a verdad que non están nada cómodos, que o Fenerbahce se encontra moi ben, que están controlando ben o encontro. Eu creo que o Celta fai falta outro ritmo para poder ganar este xogo, non? Sí, cicáis Jorge ou cicáis Pereira, calquera dos dous ou os dous xuntos. Pero creo que estamos todos de acordo que lle fai falta algo aí para cambiar un poquinho a dinámica na que entrou o partido. Gustavo. Gustavo indica o árbitro que nada na caída de Gustavo. O desplazamento de Alex, dirección Kedman. Aí Esteban. Esteban que non se complica, balón de Esteban. Salta Denis, toca como pode Tuncay. No segundo intento Irinei. Irinei para Ubiña. Ubiña cae, pide falta de Alex. O árbitro indica que nada, protesta Ubiña. Aí vai Alex, aí de un, de dous, continúa Alex. Atención a Alex, sirve para Apia. Apia, Esteban. Entra pouquiño en xogo e menos mal este Alex. Que calidade marchou aí e como ya puxo Apia. Sacou Esteban, pelota para Bayano. Turno de réplica para o Celta. Atención a Bayano, Canovio. No cuido Canovio. Estuvo chupeta aí Canovio, tiña Nene. Sí, o certo que é unha pena, ¿no?, que non verá a Nene, porque entraba completamente solo, ¿no? Botábase as mans a testa Nene. Entraba desde a esquerda e non o viu Canovio. Mentres vemos de novo o balón de Alex para Pia. Aí trata de marchar de Edu e acaba perdendo unha boa opción Canovio. Movéndose en directo Fenerbahce. Atención a Aurelio. Aurelio que mete. Atención al balón de Aurelio. Disparo. Alex. Esteban. Estamos no peor dos estados posibles, porque o Fenerbahce agora mesmo ten a pelota e Alex entra en xogo. Uy, Alex. Atención a Alex. Buscaba a Tuncay. Recupera a Denis. Está atendido no chan Jonathan. Queixase Jonathan de esa entrada. Están viendo seus compañeros si se recupera. Sí, se acergue Jonathan, mete Gustavo para Canovio. Atención a Canovio. Vamos Canovio. Canovio para Bayano. Posición correcta. Atención a Bayano. Vamos Bayano. Ay, Bayano. Estaba no outro lado. Nene pudo tirar. Quiso regatear y acaba de perder un gol que era importantísimo. Malgasta Bayano. A Pia que regala. Sí. Oportunidade clarísima para Pero Bayano. creo que hai que dar tamén moito mérito ao porteiro, non? A verdad que fixo unha gran intervención, porque mira como se levanta e colla a pelota, non? A verdad que como aguanta. Vaya bronca que ten ahora Gustavo López con algúns xogadores do equipo adversario, porque están reclamando que non tirara a pelota fora nese contragolpe cando estaba Jonathan no chan, supostamente, porque Jonathan acababa levantándose. Sí, Gustavo estivo agardando a ver que sucedía e ao ver que se levantaba continuou a xogada. sí, pero seguramente os do Fenerbahce se queixen porque se quedaron parados, non? A verdad que Pois vaya gol acaba de fallar Bayano. Canto necesitaba ese tanto o Celta. Pero en todo caso sería un problema do Fenerbahce, porque se o Celta non tira a pelota fora, sendo un compañeiro seu, o Fenerbahce o que ten é que estar atento ao xogo. Tocou Onder, pelota para Ubiña. Ubiña trata de sair, toca Pia, acaba perdendo Ubiña, mete a bota Denis, Kedman para Pia.
Aí non está Placente, estaba facendo a cobertura Contreras. Agora chega Ubiña, marcha a pía de Ubiña, sirve a pía, pelota para Kezman, acaba perdendo ante Irinei. Sacou Ubiña, Ubiña para Gustavo. Veremos se hai contra do Celta. Aí está, coraxe de Gustavo, de un, de dous, sirve para Vallano. Había fora de xogo. Pois estamos vendo que o Celta vai tratar de aproveitar as salidas, non? A verdad que antes con Nené, con aquel balón que lle puido haber metido Canovio, a de Gustavo López ahora eu creo que, bueno, non tenen o control do balón e tratarán de roubar e salir rápido, o que están facendo, non? Menos de 22 minutos para a conclusión. Aquí aínda hai moito que dicir, tanto por un lado como por outro. Perde a pía, roubou o Celta Nené, non puido marchar de Onder. O esférico de banda para o conxunto de Balaídos. Saca Placente, Placente para Ubiña. Aí está o momento do pase de Gustavo. E a posición, sí, parece que por pouquiño, pero está adiantado Vallano. Toca Placente, o Coiro ya estaba fora, indica o árbitro axudante. Parece que de un momento a outro vai realizar o Fenerbahce a primeira sustitución. Sí, David. Un dianteiro. Xa lles comentaba ao principio desta retransmisión que este dianteiro David foi un xogador polo que se interesou Vaianos o Celta e tamén o Atlético de Madrid. Mete Ubiña, pelota para Canovio. Aí está Canovio, Lugano, infranqueable, pero hai falta. Indica o colexiado que hai falta a Canovio. Sí, a verdad que Lugano no día de hoxe está moi ben, moi seguro, bueno, a verdad que corta todos os balos que van por aí, non deixa pasar a casi naide, non? A falta de Aurelio, que é o que lle mete a perna por detrás. Yo creo que Canovio está ya reclamando aí unha tarxeta, un cartón para Canovio, para Aurelio, por esa patada, sen opción de xogar o balón. Fernando Vázquez chama a Pereira. Bueno, pois un dianteiro por un lado e outro por outro. Están claras as intencións dos dous adestradores. Aquí os dous queren gañar. Gustavo López e Canovio. Golpea Gustavo. Balón de Gustavo. Saltou Denis. Chega o Coiro rexeitado. Tocou Irinei. Arriba Jonathan. O esférico de Jonathan. Canovio para Gustavo. Aí está de novo Canovio. Sirve. A pelota rexeitada de novo para Canovio. Será córner. Non hai tempo que perder. Gustavo López. Sobra un pouquiño de precipitación nestes momentos. Aí onde mandaba o balón Gustavo non había ninguén. Toncai na contra do Fenerbahce. Mete o corpo Irinei. Toncai para Apia. Apia, elude Ubiña. Xoga para Denis. A piques de recuperar o esférico Nené. Abriu Denis mal. Non puido chegar. Hugo Boral. Recupera de banda o Celta. E aí van os trocos, Lino. A lo menos o do Fenerbahce. Sí, vai entrar Davis, ese dianteiro que xa comentabades. Vaise marchar do terreo de xogo Kezman, que eu creo que recibiu un golpe hai uns minutos, estaba se queixando dese golpe que recibiu no centro do campo. E no Celta está preparado tamén Pereira, que xa se chega a banda. Vamos a ver a quen sustituye no Celta. Que vos parece o troco? Un troco natural no Fenerbahce. Dianteiro centro por dianteiro centro. David ven do fútbol portugués. A pasada temporada estivo no Sporting de Lisboa, onde marcou pois 6 goles en 25 partidos. Aí entra David, xogador, como dicía Luis, que chegou esta temporada procedente do Sporting de Lisboa e que antes pasou polo Santos, Corinthians, Girondins de Bordeos. Si foi compañeiro de Nené no Santos. Aí está, tocando Celta por mediación de Ubiña. Ubiña meténdolle unha marcha máis ao partido. Ubiña para Placente. Mete Placente, sirve ben para Nené. Nené que pisa, escapouselle. Acaba perdendo ante Onder. Onder que saca, pelota para Pia. O peito da Pia, piden man desde a bancada. E sí, e o colexiado que se axudou do brazo. Indica man. E aí vai o troco tamén no Celta. Sí, vai entrar Pereira, o que se marcha é Irinei. Sí, bueno, eu creo que é un cambio un pouco natural, normal, non? Porque tal como estaba o encontro, hai que ir por o partido, falla falta a vitória e ver se ahora Pereira lle pode axudar un pouco máis a Vallano, non? Pereira por Irinei, 17 minutos e algúns segundos. Aí vai o Celta polo gol, non hai outra. E ese é o control tan discutido. Sacouse a man o Celta, Canovio, pica Canovio, Nené con problemas. Nené que se refai, trata de sair Nené. Hai falta de Aurelio. Esta daba a sensación de ser clara, non indica Paul Alaers. Sacou Aurelio. Deixa que rode Contreras. Pelota de Contreras para Esteban. Vai presionar o recén entrado David. Esteban para Contreras, doutra volta. Mete Contreras. Pelota para Placente. Frontela Pia.
Placente acaba perdendo, refaise Placente. Placente, aí ven Onder. Hai falta de Onder. A Diego Placente. Sí, pero os xogadores do Celta non deberían amarrar tanto a pelota, non? Porque cada vez que se paran un pouco, pues, os xogadores do Fenerbahce van a facer axudas. Están 2 contra 1 casi sempre, non? Sí, as transicións deben ser moito máis rápidas. Tocou Contreras para Tamas. Aí está Ubiña. Ubiña para Canovio. Abre banda na dereita Jonathan Aspas. Segue Canovio, pica Canovio. Atención ao desmarque de Pereira. Pereira que entra en xogo. Balón para Pereira. Pereira. Ollo con Pereira. Eso ten que ser penalti. Se non pita acción de Pereira como falta, eso ten que ser penalti. Acción de Lugano. De Edu, o que está con él. Sí, de Edu. De Edu, sí. Si non lle pita falta ya Pereira, que non dá sensación de que exista o agarrón, é moi claro. Agora, a cousa estamos no de sempre. Ese agarrón é como para tirar a Pereira ou non, se lle dificulta. Agora que o agarra. Sí, como que vimos ao principio do partido de Lugano con Fernando Vallano. O desplazamento de Deniz, o cambio de orientación, imposible para Alex. Vai deixar que saia Gustavo López. Queda un cuarto de hora, vamos que ainda hai tempo. O Celta necesita victoria para depender de sí mesmo nesta fase de grupos da Copa da UEFA. Sacou Jonathan, pelota para Canovio, arriba Canovio, balón de Canovio, aí non ten compañeiros. Entrega ya de banda ao Fenerbahce. Vallano que lle di aos seus que adianten liñas, que axusten a presión nese saque de banda. Saca Ugur Boral. A pelota cara a Tuncay. Tuncay que marcha de marchó de Jonathan. De Tama, sirve David. Esteban. Esférico de David, levaba dirección Alex. No veo rápido portero do Celta. Nené con problemas. Lleva balón directamente a bancada de Kendo de sempre, de Aurelio. Que aí está sempre para curtar todos los contragolpes do Celta. Aí está. Partidazo de momento deste número 15. Sí, a verdade que sí, un home que tapa todo o que pode fallar no seu equipo defensivamente. É moi importante para o xogo do Fenerbahce defensivamente este home, non? O balón arriba para Tuncay, marcha de Jonathan, chega Tamas. Tamas evita que saia o balón polo costado. Deixa para Vallano, Vallano que se durme. Saca Edu, entrega ya a Canovio. Mete Canovio, a pelota rexeitada en Aurelio. Aí corre Lugano, con él está Pereira. Esférico para Ugur Boral, ollo que a perde Pereira. Mete Pereira. A falta e fora. A falta é clara, pero é fora. A falta de Lugano. A Nené. Pero sí. Está medio metriño, pero está fora da área. Sí, soubo perfectamente onde a facía. Sí. E a todo isto non houve cartón, que igual o merecía. Bueno, pois aí pode estar. Aí están Gustavo, Canovio e Nené. Calquera dos tres pode ser válido. Aí está de novo o colexiado meticuloso co tema do silbato. Tenéis unha posición moito máis axeitada para Canovio, non? Calquera dos tres ten condicións desde aí, Luis. O caso é que o que golpea acerte. Situando a barreira colexiado para Laerts. Aí de guía Alex. Situando Volcan. Veremos quen é o final. Semella que vai ser Canovio. Marcharon Nené e Gustavo. Vamos Canovio. Ahí están las esperanzas. 13 minutos para o final. Preparado Canovio. Ahí va Fabián, o disparo. ¡Gol! ¡Ahí estaba! ¡Gol de Canovio! Acaba de marcar o Celta. ¡Os 77 minutos! Marca Canovio. Non foi unha gran segunda metade de xogo, pero aí estaban os balóns parados. Sí, bueno, noutros partidos nos que o Celta igual estaba a xogar mellor, pois iba por detrás no marcador. Eso que tanto dicimos esta temporada, que o Celta igual merece máis e que acaba pagando xogadas a balón parado. Oxe, nesta segunda metade, a lo menos, o Fenerbahce foi mellor, pero o que manda é o Celta. Os partidos son así, non? A verdade que cada un trata de aproveitar o que ten. A verdade que Canovio disparou bastante ben a falta e, bueno, a verdade que non estaban tendo moita continuidade no xogo, pero todo conta, non? A verdade que este gol é importante para eles e ver se son capaces de manter esta ventaxa, non? Oye, por onde a meteu, Estaba vendo a repetición, busca o pau do porteiro, conta co pasiño de Olcan. Observade o porteiro que o dá e cando trata de reaccionar o balón xa está dentro. Está mandando Celta. Marcou Canovio. Minuto 78. O Celta xa manda neste partido con este resultado.
sumaría a súa primeira victoria nesta fase de grupos. Pois o que cambian as cousas, porque con este resultado o Celta gañaría moitísimas posibilidades de clasificarse, sobre todo tendo en conta unha cousa moi importante na última xornada. O Celta enfrontase ao Palermo e o Palermo 3 días despois enfrontarase a Roma en partido da Liga Italiana. Hai que lembrar que o Palermo no último encontro da Copa da UEFA fronte ao Fenerbahce presentou un segundo equipo porque se enfrontaba ao Inter de Milán a loita pola primeiro posto. O balón de David acabou sacando Tamas. Atención a Tamas, hai que xogar con un poquinho de cabeza. Tamas, un central. Celta está gañando, quedan 10 minutos. Aí, sé que Tamas, atención a Tamas. Pelota para Nené. Equivócase o xuiz de liña, porque non estaba en fora de xogo. O que sí estaba era Pereira, pero Pereira non interviu para nada na xogada. Asubíos para Paul Alaers en Balaídos. Acaba de meter aí a pata. Vamos a ver, vamos a apreciar aquí moito máis claro. Clarísimo. Ollo no outro lado. Hai falta clara e hai cartón para Placente. Amarela para Placente, non lle quedou outra. Escapábase o xogador do Fenerbahce. Están reclamando expulsión de Placente. Interpretan eles que ocasión manifesta de gol. Pero bueno, hai que xogar con cabeza. O que dicía antes, víamos onde estaba Tamas. Vemos agora nesta acción do Fenerbahce por onde andaba Placente e o que está gañando o Celta, Nacho, que tampouco hai que tomar agora este risco. No, eu creo que ten que ser moito máis listos ahora os xogadores do Celta, non? A verdade que aí deixaron un hueco enorme no centro para que aproveitara Davy e, bueno, a verdade que tuveron suerte de que Davy non puidera chegar a portería, porque a verdade que se encontraba solo diante do porteiro, non? A verdade que tenen que preocuparse máis de defender, de tapar huecos, e agora van ganando con moita máis tranquilidade, por suposto. E atención, porque Alex é un auténtico especialista neste tipo de lanzamentos. E hai cambios a todo isto no Fenerbahce. Sí, te entra Timer Betín. Marchou o lateral esquerdo, Ugur Boral. Marchou tamén Denis. E entraron Mehmet Yozgatli e Timer Betín, dos centrocampistas de clara vocación ofensiva. Pois a ver que o que poden aportar. Sobre todo no caso de Timer Betín, ademais de ser un centrocampista de clara vocación ofensiva, é goleador. Pero todos atentos a este home internacional brasileiro, Alex, de unha luva nesa perna esquerda, nesa bota esquerda. Opción agora, balón parado para o Fenerbahce. 9 minutos para o final. Aí vai Alex. O disparo contra Barreira. Oye, con ese balón que queda morto. Gustavo López. Respira Balaídos. O balón de Alex contra Barreira. Vai tocar sufrir ata o final. A verdade é que eu creo que contábamos todos con algo semellante. Sí, bueno, creo que estaban sufriendo antes de marcar o gol, pero ahora a raíz de marcar o gol, ainda que sufran un pouco, si acaban con este resultado, creo que o Celta ten que salir contento, ¿no? Bueno, sí, porque ademais era o que comentábamos antes, que é moi probable, máis que probable, que na última xornada fronte ao Palermo utilice o seu segundo equipo como fixo fronte ao Fenerbahce na última xornada, porque o que lle interesa é a Liga e non ten equipo para 3 competicións. Aí está o balón de Apiá. Oye, con esa abertura, o balón a banda de Apiá. A progresión por aí, tapó moi ben agora. Aí veremos que dio colisiado, córner. Está llenando o esférico desde o Curruncho Fenerbahce. Parecía que o perdera Tumer Metín, pero hai córner. Pois acabar isto así, con empate entre o Eintracht e o Newcastle, o Celta pasaría a ser segundo neste grupo. O lanzamento deste Curruncho. Sacou a pelota Borja Ubiña. Pelota de banda para o Celta. Como cambian as cousas. Pasaría a ser segundo con 4 puntos. E aí está de novo o gol de Canovio. Observen por onde mete a pelota uruguayo. Por aí non agardaba Volcan. Claro, abríronse os seus compañeros, abríronse os da Barreira, dirá él, e con eso non contaba. Movendo David, pelota para Tumer Metín, tocou a Piá, o balón cara a posición de Tuncay. Tuncay que continúa, Tuncay con Ubiña.
Tuncay que trata de salir por ahí, un imposible, pite falta. O colegiado indica que nada. Que saque de portería Esteban. Apenas 7 minutos para conclusión. Esto ya nos gusta más. Celta 1, gol de Canovio, Fenerbahce 0. Este resultado sí que vale. Indica el árbitro por la Ersa Esteban que se dé a presa. Vai sacarse a Cancerbeiro local. Van a meter arriba, seguramente dirección Bayano. Protesta Zico na banda. Sacó Esteban, hay falta. Falta de Lugano a Bayano. 6 segundos 20. Zico exactamente non protesta, que sino está mantendo un diálogo, por lo menos hasta o momento, con Fernando Vázquez. Ahí está o salto. Tocou Placente. Cuido chegar Neneo, envío de Placente. Recupera de banda o Fenerbahce. Ahí va Onder. O saque de Onder. Busca a Aurelio. Balón arriba de Onder. Salta David Fixo máis Contreras. Desde lateral para o conxunto turco. As presas son agora para eles. Aí ven Onder. O saque de Onder. Busca David. O balón de David. Entrega a Bayano. Atención a Bayano. Bayano atrás. Jugando para Jonathan. Jonathan toca Nené. Atención a Canovio. Pereira era. E fora de xogo de Pereira. Saca rápido Volcan. Non está o balón parado. Terá que repetir o porteiro do Fenerbahce. Vamos a entrar nos últimos 5. Siguen pasando 2 minutos. Este resultado vale, claro que sí. Sácase a Edu. No subían desde la bancada porque esta tampoco era posición. O balón para Tuncay. Presiona Ubiña. Deixa atrás Tuncay. Esférico para Lugano. Lugano abre para Onder. Deixa pasar. Ahí recibe Mehmet. Mehmet presionado por Nené. Mehmet que continúa. Frontela Ubiña. Pica. O esférico para Tuncay. Tuncay mete para Pia. Abre banda Tumer. Pelota para Tumer. Va a encarar. Con él está Gustavo López. Mete o cuerpo Gustavo. Recupera Gustavo para o Celta. Gustavo que trata de salir. Trata de forzar la falta. Saca a falta Gustavo. A veteranía que presta vale. Pelota para o Real Club Celta. Pues isto é o que ten que facer ahora mismo o Celta, non? Gustavo e os seus compañeiros. Intentar defender todos os ataques que vai facer o Fenerbahce e aguantar o resultado, pues, porque quedan 5 minutos e queda moi pouco tempo, non? Os ánimos para o Fenerbahce que chegan desde o banco. Están agora máis caladiños os afeccionados. O salto de Tumer. Tumer con Bayano. Tocou Tuncay. Pelota para Aurelio. Atención a esa pelota. Nené. Nené para Pereira. Cae Pereira. Hay falta. Falta de Lugano. Falta para o do Celta. Vai a aproveitar Pereira seguramente para gañar uns segundiños. E a posición volve a ser válida para Canovio, para Nené ou mesmo para Gustavo. 4 minutos, xa falta menos. Esta falta debería ter un castigo para Lugano, non tanto pola dureza da acción, sino porque é a terceira que comete en 5 minutos. Restablecido xa Pereira. Atención o Celta no lanzamento da falta. Hai 4 preparados. O disparo de Gustavo. O disparo de Nené. Foi o final, petou na barreira. Balón atrás para Jonathan. Deixa Jonathan para Esteban. Sacude Esteban. Bayano. Bayano con Aurelio. Canovio. Deixa Canovio para Nené. Atención a Nené. Nené. Cuido con Lugano. Están pitando, están reclamando man. Veremos quién diga colegiado. Ese corner, man. Yo creo que lle pitó a man. Da más sensación. Sí, a mí da más sensación de que o ir ao suelo levou no Aquaman, pero... Eso desde luego foi o que pitó. Ahí está, sí. Clarísimo. Preparado Nené. Mete 2 xogadores ao Celta para buscar ese balón. Retrasa a posición de Onder o colexiado. Ahí va Nené. Achegas en curto Canovio. O lanzamento de Nené. Será de banda de nuevo, pero conxunto de Balaídos. Va a haber 3 minutos de prolongación. Pois quedan en total 5 e medio. Ese o que ten que aguantar o Celta. Sacou Canovio. Tocou Placente. O final Mehmet. Agora Placente. Ofrécese Bayano. Bayano, Mehmet, Bayano. Bayano con Mehmet e con Onder. Tocou Placente. Hoy Placente último. Sacude a Pia.
Ollo co despiste. Enmenda plana Jonathan. Pelota de Jonathan, aí chega Tumer. O centro de Tumer. Tamas que non falla. Pelota de Tamas, dirección Pereira. Meteu a testa Edu. Aurelio. Quedou tendido no chan Vallano. Se asergueu, deixou Aurelio para Tumer. Mete a pelota buscando a Tuncay. Sacou Viña. Balón atrás de novo. Volve a comezar o Fenerbahce. Balón a banda para Onder con Apia, con Ganda, Borja o Viña. Ahí está Apia con Borja, esférico para Mehmet. Trataba de meter de nuevo para Apia. Interceptó Placente para Nené. Arriba bancada de Balaídos, golpea Nené. Trataba de buscar no otro lado a Pereira. Golpeo defectuoso Nené. Fácil balón para Volcan con Lugano. Lugano que deixa para Alex, que venga a organizar. Ahí está Alex para Tumer para Tuncay. Atención a Tuncay para Tumer, Tuncay. Contreras. Pelota de Contreras, dirección Pereira. O salto de Edu. Ahí ya Aurelio. Esférico a banda de nuevo para Alex combinando. Ahí o Fenerbahce, acaba perdendo Tumer. Recupera Alex, algo máis retrasadillo en estes minutos, tratando de dar algo de ideas ao xogo do seu equipo. Vai meter arriba Edu. Pelota de Edu a frontal, salta Pia, Esteban para o Celta. Imos entrar no tempo de compensación. 3 minutos, seguramente, dicía Lino. E a todo isto, preparas un novo troco. Sí, efectivamente está chamando a alguén, Fernando Vázquez, dos xogadores que estaban facendo exercicio de crecemento. Eses 3 minutos foi o que indicou o colexiado. Parece que ten Ubiña algún tipo de problema. Y estaba que antes ya no descanso, estuvo falando con los médicos, pero al final aguantó casi todo el partido. Tocó a pelota Lugano, balón arriba de Aurelio, busca David, ahí no hay ninguén, entrega David para Tamas. Deixa que rode Tamas, deixa que pase, que vaya morrendo partido. Balón arriba do Romanés, balón de Tamas, imposible ese esférico para Gustavo. Deixa Tumer, complícase. Vaya, Tumer, eso es de agradecer. Magnífica acción de Gustavo. Non agardaba Tumer que fose aí perseguindo un imposible Gustavo López. E agora eso vai servir o Celta para gañar outro minutiño, un minutiño e medio. Mal saque de Gustavo López outra vez. O segundo que ya subió colexiado neste partido. Que vai salir o Celta vai a ser Iago se lle dá tempo. Vai sacar de banda. Non, indicou falta. Na acción de Vallano. Sacou Tumer, saltou Tamas. O balón de Tamas. A pelota atrás para Volcan. Esférico de Volcan. O esférico de Volcan, dirección David. Salta Tamas. Oubiña, atención a Pia que recupera. A zona perigosa, mete a Pia. David, Contreras. David. Saque de portería. Increíble las veces en qué lío se meten por non darlle un cacheirolo balón, mandarlle a bancada. Si a veces se queda con un señor. No pasa nada por darlle a talón que mandar a bancada. Descargas de tensión de paso. Pois o que retira Fernando de Avallano. Entra no seu lugar Iago Alonso. Minuto e medio de compensación. O Celta vai xogar estes últimos segundos con 3 centrais. Mete arriba Esteban, balón de Esteban, dirección Pereira. O salto como balón de Lugano para Aurelio. Vamos Celta, hay que aguantar este minutiño como sexa. Onder, a presión de Nené. Toca Onder, pelota para Mehmet. Atención a Mehmet que non chega, Gustavo que recupera. Gustavo, saiu Edu para Mehmet. Ten a Tumer nese lado. Ahí está Mehmet, entrada por detrás Gustavo López. Deixa Mehmet para Tumer, o centro de Tumer. Salta Tamas, pelota de Tamas. Atención a Tumer. Tuncay, Esteban. Ay, cando dicía eu que íamos sufrir ata o final. Está dando córner o colexiado. Protesta Esteban. Gañou o Español en Ámsterdam 0-2 a todo isto. Atención que hai perigo. O balón colgado, o balón reseitado. Esteban que non chega. Lugano. Veremos que indica. Eu creo que falta Esteban. Falta de Lugano a Esteban. Bueno, respiramos todos. A Esteban agora mesmo oye de todo, eso está claro. Hai que perder un pouquiño de tempo. E este é o córner que protestaba o porteiro do Celta.
Que non sae. Que non sae. Claramente. Non sai, no. No, eu creo que o peor de todo é que o Linier non estaba ben colocado. Chegou despois, bueno, debeulle parecer que facía algún gesto Esteban. Sí, pero incluso o Liña desde a súa posición non o ve. Por eso que non o ve, que eu creo que chegou tarde, veu algún tipo de movimiento de Esteban e, bueno, decidiu por evitar córner, pero... Lembrolles a todos vostedes que despois deste partido a casa de 1906 na televisión de Galicia. O balón de Esteban, busca Pereira. Pereira. E final. Acaba o choque en Balaídos. Por fin chegou a primeira victoria do Celta na fase de grupos. Sí que se fixo agardar. E bueno, na primeira metade tivo moitas oportunidades o conxunto de Fernando Vázquez. Tamén é certo que o Fenerbahce fallou un penalti en a segunda cando estaban máis apretados os celestes. Aí chegou o tanto de Canovio. Victoria do Celta que deixa con 4 puntos nesta fase de grupos o conxunto de Fernando Vázquez. E na última tirada terá que ir a Palermo, pero desde logo, visto, con este resultado hai que estar contentos, compañeros. Sí, eu creo que o Celta hoxe deu un paso moi importante, non? A verdade que non estaba nada ben no encontro e, bueno, é unha victoria importante de cara a clasificación e non perdendo co Palermo creo que están clasificados, non? Sí, unha victoria moi meritoria, sobre todo tendo en conta que en fronte había un auténtico equipazo. E, bueno, o xogo non foi demasiado bo, pero o que conta nestos casos hoxe máis que nunca é o resultado. Newcastle 9 puntos, 4 para o Celta. Fenerbahce e Palermo con 3. Sí, perdonade, compañeros. Con 2, adiante. Sí, teño aquí a Nené. Vaya triunfo sufrido, ¿no? Sí, la verdad que sufrimos demasiado, pero bueno, vale la pena. El equipo ha trabajado y ha luchado hasta el final y gracias a Dios la victoria salir de nuestro objetivo cumplido hoy. Por fin marcouse a balón parado, ¿no? Que era unha das asignaturas pendientes do Celta, ese debate que había, ¿no? Sí, la verdad que sí, pero bueno, eso es cuestión de trabajar y tener en la cabeza que una hora va a entrar y hoy menos mal que ha sido hoy. Ahora gañar a Palermo tamén, un empate serviría. Yo creo que el empate serviría, ¿no? Pero bueno, nosotros tenemos que ir a jugar nuestro fútbol y bueno, para el objetivo de clasificarse. Gracias. Venga. Bueno, pois as verbas de Nené, Lembrolles na vindeira xornada Palermo, Celta, Fenerbahce, Eintracht, Frankfurt. O Celta mellorou notablemente a súa situación, pero ese último partido vai ser definitivo. Desde aquí, desde Balaídos, nada máis, señores. Deixámonos coa casa de 1906. Desde Vigo, un saúdo e moi boas noites a todos.